Imos logo a retomar a sesión e, bueno, agardo que sexamos capaces de conciliar debate cos tempos. Facemos como en cada pleno aprobar xa por urxencia o conxunto de mocións presentadas da totalidade do grupo despois do falado en xunta de portavoces, e antes de pasar ao debate das mocións hai a lectura dunha declaración institucional que reproduce un acordo do Parlamento galego en torno ao bloqueo de Cuba. Si dá lectura o secretario. Si quedan todas por unanimidade declarada a urxencia todas as mocións máis declaración institucional, non? De acordo. Pois desa lectura. Declaración institucional do Pleno do Concello de Santiago sobre a prosecución das relacións diplomáticas entre os Estados Unidos de América e a República de Cuba. O Concello de Santiago celebra... A repercusión, entendo, non? Non a persecución. Sí, aquí pon así. Aquí pon así. Disculpe, secretario. Hai que corrixir a... Vale. Pon prosecución. Xa me estaba vendo un conflito diplomático. É repercusión. O Concello de Santiago celebra a repercusión das relacións diplomáticas entre os Estados Unidos de América e a República de Cuba. A última resolución deste ano, a 69/5, da Asamblea Xeral das Nacións Unidas, titulada Necesidade de poñer fin ao bloqueo económico, comercial e financeiro imposto por los Estados Unidos de América contra Cuba, concluíu con 191 países a favor da resolución e 2 en contra. Estados Unidos e Israel sin ningunha abstención. Esta é unha expresión contundente de que todos os gobernos e povos do mundo lle solicitan que se levante o embargo a este país, e o Pleno do Concello de Santiago quere mostrar tamén así o seu compromiso e proximidade polos vínculos fraternais que unen a Galicia co povo de Cuba. Os últimos acontecementos políticos, coa visita do presidente de Estados Unidos de América a Cuba, deixan espazo para a esperanza no camiño de conseguir un mundo libre de guerras no que a paz, a fraternidade, a solidaridade e a liberdade rexan en relación entre os povos. Santiago de Compostela, a 19 de maio de 2016, asinan Marta Luis González, voceira do Grupo Municipal Compostela Aberta, Agustín Hernández Fernández, voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular, Francisco Reyes Santiás, voceiro do Grupo Municipal PSOE, Rubén Cela Díaz, voceiro do Grupo Municipal BNG. Moitas gracias, señor secretario. Pasaríamos logo a debatir as mocións aprobadas pola vía de urxencia. A primeira, unha do Partido Popular sobre a adhesión do Concello, programa de vivenda baleira da Xunta de Galiza. María Corral, a súa quenda. Grazas, alcalde. Para que se vexa que non hai tanta liorta entre concelleiros, agora vamos dar conta dunha colaboración, ainda que non compartimos as competencias de vivenda, imos dar conta dunha colaboración acción-reacción. Como saben, este mes o Instituto Galego de Vivenda e Solo e a Federación Galega de Municipios e Provincias veñen de asinar un convenio de colaboración relativo ao desenvolvemento do programa de vivendas baleiras do IGUS, ofertando aos concellos unha ferramenta máis de apoio a aquelas persoas que se atopen nunha situación de dificultade para acceder ao aluguer dunha vivenda, e tamén un instrumento ao mesmo tempo de loita contra os desafiuzamentos. Trátase de mobilizar a bolsa de vivendas baleiras, calquera que sexa o seu propietario, adicalas a alugueiro social cun prezo máximo limitado, concretamente en Santiago, 350 euros como máximo, e destinalas a colectivos sociais en especial situación de vulnerabilidade, unidades de convivencia afectadas por procedementos de execución hipotecaria ou por procedementos xudiciais de desafiuzamento por impago de rendas de aluguer, familias monoparentais con fillos a cargo, casos de violencia de xénero, unidades de convivencia con persoas maiores ou dependentes, etc. O IGUS garante ás vivendas que se inclúen no programa un seguro multirrisco do fogar e unha garantía de cobro polas rendas impagadas. Os concellos que se adiran ao concerto do IGUS e a FEGAM poderán incorporar non só aquelas vivendas da súa titulariedade, que o de Santiago tenas, algunha ten, senón aquelas outras, propiedade de terceiros, que as poñan a disposición do concello. Corresponderá tamén ao concello, que mellor coñece os casos concretos, elaborar a lista de posibles adxudicatarios desas vivendas. Trátase, por tanto, unha medida ben interesante que pon en mans dos municipios como administracións máis próximas aos cidadáns e con competencias en servizos sociais un novo instrumento de loita contra os desafiuzamentos que, ao mesmo tempo, supón un recurso para os que máis o necesitan, ofrecendo, ademais, un doble seguro ao titular da vivenda. É verdade, coñecemos perfectamente o programa de Compostela Aberta. O Goberno de seguro acollerá, se non acolleu xa,
esta iniciativa do Grupo Municipal Popular, porque vai en consonancia co contido do seu programa, que di na súa página 46 a vivenda do seu programa: a vivenda é un dereito aos cidadáns e das cidadas. Reto 3, liña estratégica 3, evitar a proliferación de vivendas baleiras, xerar unha bolsa de vivenda privada con xestión pública, creando un rexistro de propietarios e propietarias e tamén un rexistro de demandantes. De xeito espontáneo e por coincidencia, esos caprichos que tiene el destino, hoxe o concelleiro, o señor Duarte, presenta un plan de movilización de vivenda baleira que pode complementarse perfectamente co programa do IGUS. O que chama a atención é que este programa que o elabora Sumae, que está feito, creo, dende decembro, pero, bueno, poñerase en marcha agora, según di, non está reñido no sentido de que este programa non vai destinado a persoas en risco de exclusión, sino a calquera deles. Eso facerlle, bueno, pois, unha apreciación ao señor Duarte, que, home, ir ata o País Vasco a contratar a Sumae para que faga unha lista de datos de empadroamento, un bando, unha publicación na web, unha ficha de cada vivenda e despois facer unha base de datos por 13.000 euros, igual en Trazo ou en Coristanco ou aquí en Santiago, non hai que mirar tanto para cara ao País Vasco, Barcelona, Madrid. Fagamos país. Igual había algunha empresa por aquí máis cerquiña. Voi morto? Veña, máis nada, grazas. Perdón, o texto, pero todos teñen o texto de que se atira para o Concello a este programa do IGUS e a FEGAMP para aportar as vivendas e crear a lista de mandantes, etcétera, etcétera. Gracias, María. Rubén, a súa quenda. Eu, en aras de acortar os tempos desta parte, imos votar favorablemente, estamos de acordo, creemos que tamén é compatible co que presentaba hoxe o concelleiro, e en calquera caso en Santiago hai que lembrar que hai preto de 9.000 vivendas baleiras, polo que eu creo que a movilización desa bolsa de vivendas baleiras debe ser unha absoluta prioridade, e en coordinación do Concello e outras administracións, neste caso como é o IGUS. Gracias, Rubén. Señor Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Boas noites xa. Bueno, vou tentar de ser breve, non? Pero non sei se o conseguirei, porque o primeiro que hai que decir é que o principio reitor da política social e económica de acceso a unha vivenda digna non pode depender somente da súa constitucionalización, o artigo 47 da nosa, senón das políticas de vivenda concretas que se desenvolvan. É certo que a situación na que estamos a vivir é particularmente dende finais dos anos 90 que se fixo un plantexamento que deu lugar a expulsar do acceso a vivenda a boa parte da sociedade española e galega e a boa parte da nosa mocidade, non? No momento actual nos entendemos que o que hai que propiciar é un drástico incremento da cota de mercado de vivenda protexida, particularmente priorizando aquela destinada ao aluguer sobre a vivenda de réxime xeral. Neste sentido, hai que decir que a Xunta de Galicia non foi especialmente fructífera ca nosa cidade, xa que entre os anos 2009 e 2015 o número de vivendas de protección oficial construídas pola Xunta de Galicia en Compostela foi de 0 vivendas, se non lembro mal. É certo tamén que o carón hai que tratar de maximizar o uso do patrimonio inmobiliario existente, por iso, xunto á construción da vivenda que mencionei, xogan un papel esencial os programas de movilización de vivendas baleiras cara ao aluguer. Pero o que pasa é que un programa de movilización de vivendas existentes requiere non unha administración pública que intermedia entre inquilino e arrendador privado e que non consiga rebaixar o prezo do aluguer, senón da cesión da vivenda ao goberno da Xunta, como unha experiencia neste caso nos sí que plantexamos Euskadi, na que o goberno vasco paga un aluguer no contorno dun 600 euros o mes ao propietario e cede a vivenda un demandante dese servizo por un aluguer social que custa aproximadamente un 270 euros ao mes, non? A pregunta é que fixo a Xunta para a movilización das vivendas existentes. Bueno, un acordo de colaboración entre o Instituto Galego de Vivenda e Solo e o Sareb, polo que a entidade estatal cedía ao Instituto Galego de Vivenda e Soldo vivendas destinadas ao alugueiro de poboación con especiais dificultades económicas e de acceso. A Xunta cifrou, está na hemeroteca, en 500 o número de vivendas baleiras reactivadas. A pregunta é onde están.
Agora pretenden que os concellos acheguen vivendas baleiras propias ou de particulares para destinalas ao alugueiro. O Instituto Galego de Vivenda solo, como dixo a concelleira do Partido Popular, asumirá o seguro multirrisco e de falta de pagamento da renda, así como da asistencia xurídica, pero non van a abordar un modelo de aluguer como do goberno vasco para incentivar a posta a disposición das vivendas baleiras de particulares. Pois parece que non. No seu lugar, pensan acudir a un proceso de expropiación temporal das devanditas vivendas baleiras propiedade dos particulares. A proposta que hoxe nos trae no pleno, a verdade é que un intento de lavar a cara ao goberno da Xunta do Partido Popular para tentar de justificar a falta de política social en vivenda durante os últimos 7 anos dende a Xunta de Galicia. O noso voto non vai ser favorable a esta proposta que nos entendemos de maquillaxe do goberno do Partido Popular na Xunta. Gracias, Paco. Señor Duarte. Bueno, intentaré ser breve. No pleno anterior había unha proposta do Partido Popular para a adhesión ao programa da Consellería de Infraestructuras e o programa do IGUS para adherirse ao programa de vivenda baleira. Tras a publicación por parte da FEM nunha circular indicando as direccións, este goberno xa se inscribiu, xa solicitou a adhesión a dito programa, pero entendemos que ese programa podríamos decir que chega tarde, mal e arrastro, pero bueno, algo é algo e sempre positivo. Entendemos que o censo de vivenda baleira solo cubre na actualidade as vivendas de propiedade de entidades financeiras, sendo moi pouco ambicioso con respecto ao resto de movilización de vivenda baleira. Nos, de acordo con o noso programa electoral, desde o principio da legislatura intentamos facer ese programa de xestión e implementación da Oficina de Vivenda e Rehabilitación, e para eso entendíamos que antes de iniciar políticas de vivenda, de promoción de nova vivenda, o primeiro era saber en que situación nos encontrábamos, saber exactamente cal é o diagnóstico da vivenda baleira ubicada por barrios e sobre todo tendo en conta que para nós hai prioridades como poden ser a revitalización, o fomento de novos residentes no ámbito da cidade histórica. Por lo tanto, este programa que hoxe presentouse e que ainda que este impulsado por Sumae Cooperativa, na que o responsable é Iker San Román, e que a min gustaríame falar de que cando un contrata a alguén para facer algo, o primeiro que ten que saber é que esa persona está capacitada para facelo. E a día de hoxe, por desgracia, no Estado español, poucas administracións públicas teñen feito política de vivenda seria e sensata como se fixo no País Vasco, e en concreto Iker San Román é o exdirector xeral do Servicio Vasco de Vivenda de Chevide, e estes programas de movilización de vivenda de cara a un alugueiro accesible teno posto en marcha en distintos territorios dentro de Euskadi. Por lo tanto, non é moi fácil buscar xente con experiencia neste tipo de proxectos, de programas, e creo que un dereito recoñecido pola Constitución fai moito tempo e empezo recoñecido pola Constitución e moi abandonado por parte de todas as administracións públicas. Este Concello, o Grupo de Compostela Aberta, ten moi claro que é unha das súas prioridades. Por lo tanto, aparte de adherirnos a este programa que poñerá a disposición dun aluguer social, e aí non queremos competir, as vivendas en posesión das entidades financeiras, creemos que hai que apostar porque todas as vivendas, cidade histórica, resto dos barrios, podamos actuar como facilitadores, como mediadores entre a propiedade privada e os demandantes de vivenda. Por lo tanto, é un traballo que creemos que hai que recurrir aos profesionais que poden aportar coñecemento, e neste caso foi o que desde o Concello fixemos, non únicamente para este registro, sino para ter coñecemento, asesoramento e saber como se fan as cousas. Por lo tanto, nós imos votar a favor. De feito, xa está o Concello, xa solicitou o Concello a súa adhesión, e ademais forma parte da política de vivenda que quere desenvolver este goberno municipal. Gracias. María. Brevemente, eu prometíme fai moito tempo que non lle iba a contestar ao señor Reyes, pero é que me crispa tanto. É que, mire, non se fala cos seus compañeiros. É que o presidente da FEGAMPE do PSOE. E firmou este chameo, dígalle
parécelle que está mal. E mire, que ven a criticar a política de vivenda do PP? Eu quero lembrar a Carme Chacón, gran ministra de vivenda do PSOE, en 2007-2008. Dixo literalmente, gran momento, dixo, justicia va a reforzar los medios judiciales para agilizar los desahucios. Y va y los agilizó. Nada máis. En relación ao señor Duarte, eu insisto, en serio, é un insulto que me diga que non hai ninguén en Galicia que sexa capaz de facer un inventario cos datos do padrón por 13.000 euros. En serio. Esa é a primeira parte do programa, igual a seguinte é moito máis interesante, pero é a primeira, faga país, porque o certo é que non é que sexa fácil non atopar unha persoa que o faiga con criterio, é que non é fácil atopar unha persoa con esa tendencia política, porque antes non estaban. Mais nada, grazas. Algo que engadir, Rubén? Paco? Veña, Paco. Gracias, señor alcalde. Non, a mí simplemente, sí, claro que coñezo que é o presidente da FEM. O que pase que, curiosamente, non respostaron ninguna das preguntas que lles fixemos con respecto a onde están os 500 vivendas baleiras que iba a proporcionar o Sareb, onde están as vivendas de protección oficial que ia construir a Xunta de Galicia do Partido Popular no noso Concello, por que non abordan un proxecto de aluguer para poñer en valor as vivendas baleiras e poñelas no mercado como fai Euskadi. E curiosamente é que tampouco lle contestaron o grupo parlamentario do Partido Socialista no Parlamento de Galicia, pois son exactamente as mesmas preguntas que reiteradamente o Partido Socialista, o noso grupo parlamentario, ten feito aos diferentes responsables de vivenda da Xunta de Galicia e que nunca respostaron. Punto 1. Punto 2. É que curiosamente en Santiago de Compostela sí que tenemos alguna resposta, porque cal foi a política de vivenda de protección oficial, particularmente de aluguer, da Xunta de Galicia en Santiago de Compostela? Pois converter o que tiñan que ser vivendas de protección oficial para aluguer en Xoán 23 nun pelotazo para pasalo a vivenda libre. Esa é a realidade. Bueno, imos a pasar a votación. Non lle vou dar nin a palabra a Jorge Duarte. Vamos a pasar moción do PP sobre a adhesión do Concello ao Programa de Vivendas Baleiras da Xunta de Galicia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a moción. Segunda é a moción tamén do PP sobre unha especial consideración do rural na regularización catastral que promove o Goberno Central. Quen fai defensa? Manuel? Sí, vou ser breve na miña exposición. Hai que dicir que esta é unha moción que traemos, que é unha copia, foi aprobada no Parlamento de Galicia por unanimidade de todos os grupos, partidos, hai que dicirlo tamén, dunha iniciativa do Partido Socialista cunha emenda do Partido Popular, que se pode estar de acordo ou non con ela, podería ser ampliable ou non, pero bueno, o que buscamos é unha actuación por parte deste pleno que como capital de Galicia nunca foi insensible co ámbito do rural, porque hai que ter en conta que na actualidade temos no 2014 sobre 400 explotacións de gando bovino en Santiago, así como tamén había xa no 2009 máis de 700 explotacións agrarias ou máis de 75.000 parcelas en solo rústico. Como dixen anteriormente, este Concello nunca foi insensible ao tema do ámbito do rural. Basta con ler o que son as ordenanzas reguladoras do IBI e as bonificacións que están recollidas dentro dela. Algúnas son obligatorias, outras son potestativas, pero foron aprobadas por este pleno, sempre ca mesma intención, que é a de contribuir ao ámbito do rural. No tema da regularización catastral, sí que me gustaría concluir sinalando que non podemos decir que nós estemos en contra da regularización catastral. Eu sempre mantiven que e mantemos que o que defraudou debe sempre pagar impostos como a todos, pero sí que a regularización catastral debe facerse tendo en conta a realidade e peculiaridade do rural de Galicia, que non é comparable co tema de outras zonas de España, e sobre todo a vista do que se está levando a cabo con esta regularización catastral, que por algúns casos que coñecemos pois pode deixar bastante que desexar, pero sobre todo o que se trata, repito, é de facer un apoio por parte deste pleno a todo este ámbito do rural, porque hai determinadas explotacións gandeiras, edificacións adosadas que estaban ligadas a esas actividades que van a pasar a
a tributar, así como tamén todas aquelas edificacións que no seu día estaban tamén afectas a unha actividade e que abandonouse e ahora mismo están vivindo nelas o que son pensionistas e van ver incrementado o seu valor. Trátase, repito, simplemente de buscar o apoio deste pleno para instar o Goberno do Estado a que adote unha serie de medidas con relación á regularización catastral, sobre todo no ámbito do IBI, que permite aos concellos establecer e incrementar as bonificacións. Eso sí, instamos ao Goberno do Estado, que ahora mismo está en funcións, e esperemos que haxa un goberno dentro de pouco. Moitas gracias. Gracias, Manuel. Rubén, a súa quenda. Moitas grazas, señor alcalde. Eu que podemos estar de acordo con algunhas das cuestións que se plantexan concretas desta moción, sobre todo, bueno, pues no que ten que ver a esa exención máxima ao 95% da cota íntegra do IBI para todas as construcións indispensáveis para o desenvolvemento de explotacións gandeiras, agrícolas e forestais. Tamén, en canto ao tipo de gravamen que se propón na moción, o mínimo legal do 0,3%, pois, desde logo, manifestámonos a favor. É curioso, esa non é a posición que mantén o Partido Popular nalgúns concellos, por exemplo, no caso de Arteixo, pois que está no 0,65%, que 200 e pico por cento superior, non? En calquera caso, nós, o que nos resulta así un pouco máis chamativo é que no caso do catastrazo, o Goberno e máis o Grupo Parlamentario do Partido Popular non atenderon no Congreso dos Diputados precisamente unha proposición de lei presentada polo BNG relativa precisamente ás bonificacións e á tasa de regularización catastral, non? E o día 3 de marzo deste mesmo ano no Parlamento Galego tamén se votou en contra dunha iniciativa do noso grupo, do BNG, precisamente reclamándolle ao Goberno español a inmediata paralización no proceso de regularización catastral de facenda no rural, non? Na súa resposta a esta iniciativa, a diputada do Grupo Popular, Isabel García Pacín, acusaba o BNG daquela de realizar demagoxia política con este tema, non? Eu, en calquera caso, creo que non é unha cuestión de demagoxia, creo que é unha cuestión de xustiza, e en calquera caso nós non imos votar en contra desta moción do Partido Popular, porque creemos que realmente está cometendo un atropello, e na medida en que se poida correxir ou que se pode instar a correxilo, contará non con o noso voto en contra. Gracias, Rubén. Paco. Gracias, señor alcalde. Bueno, esta moción nos imos votar a favor, pero non me resisto a facer algunhas consideracións. Vale. Con respecto á primeira, non, a moratoria do Ministerio de Facenda, hai que decir que cando o Goberno do Estado, o Partido Popular, no 2012, modifica a lei do catastro inmobiliario do 2004, tamén do Partido Popular, xa coñecía perfectamente as peculiaridades e idiosincrasia dos concellos de Galicia, polo tanto do rural galego, pero non o tivo en conta. Punto 1. Punto 2. Tampouco podo esquecer facer un comentario a que hai dous plenos nos presentamos unha moción na que pedíamos que se fixera unha avaliación con respecto a si se incluía tamén non soamente o cobro dos impostos debidos de 4 anos atrás, sino eso incluía tamén os recargos e os xuros. A concelleira na súa intervención nos dixo que tiña indicado o catastro que non se incluía ni nos recargos ni nos xuros. Nos aínda estamos esperando o informe do catastro nese extremo, pero bueno, o certo é que cando nos plantexamos que se fixera ese estudo, se nos acusou dende as bancadas do Partido Popular de promover insumisión fiscal solamente por pedir un estudo, vale? No que fai referencia ao segundo punto do acordo é que, tamén hai que decir o mesmo, é dicir, o procedimento de valoración colectiva de carácter xeral é unha cousa que estaba contemplada no catastrazo do señor Aznar do 2004. Polo tanto, iso é un tema que tamén se tiña que ter xa previsto. Sí que é certo que se aprobou, é verdade, para as ordenanzas fiscais de 2016 unha proposta municipal do PSDG, co voto a favor do Partido Popular, é certo, para aplicar unha bonificación do 90% o pago do IBI das explotacións agrogandeiras no noso termo municipal, que soamente está pendente
pendente da declaración de interés ou utilidade municipal que imos presentar nun próximo pleno. Por último, falan da exención da taxa prevista no proceso de regularización catastral dos 60 euros. Home, aquí gustaríame decir dúas cousas. A primeira, que se verdadeiramente se lle tivera informado aos veciños e as veciñas de que se ia facer esta regularización catastral, cousa que a comunicación previa tivo que existir, porque a teorda circular do 2013 de 26 de abril no punto 5 decía claramente que se informaría previamente aos concellos, pois o certo é que todos os veciños poderían ter regularizado a situación sen ter que pagar a taxa. Pero sí que é certo neste caso que é difícil o encaixe desa taxa na definición legal que falla a Lei Xeral Tributaria, porque claro, non afecta a utilización do dominio público, non é unha actividade que se realice polo sector privado, non se produce por solicitude dos obrigados, non reciben nada voluntariamente. A taxa por regularización catastral soamente se entendería, esta dos 60 euros, estar originada por un servizo, unha actividade que afectase ou beneficiase de modo particular o obrigado tributario. A referencia de modo particular exclúe o beneficio colectivo, polo tanto, o único que queda como posible justificación legal da taxa é que a actividade afecta de modo particular, eso dende logo, o obrigado a satisfacela. Bueno, isto cando menos é un auténtico cinismo, non? Pero bueno, a taxa foi imposta polo Partido Popular, nos votamos a favor dos 4 puntos do acordo. Mais nada, moito. Gracias, Paco. María Rozas. Boas tardes a todas e a todos. Eu iba a facer unha intervención moi breve, pero despois da intervención do voceiro do Partido Socialista, Paco Reyes, pois creo que compre facer unhas aclaracións. Desde logo a memoria é moi selectiva, porque recordo, sí, moi selectiva, porque eu recordo perfectamente esa moción presentada polo Partido Socialista. A recordo perfectamente, na que recollíanse 3 cuestións. Primeiro, recollíase que non se cobrara o recargo aos veciños de Santiago, o cal en tal caso non sería unha competencia municipal, senón unha competencia estatal, pero o aclaramos no propio pleno. Recollíase que non se cobrara taxa, pero non para as explotacións agrícolas, senón en xeral, que non se lle cobrara taxa pois aqueles construcións de chalés, piscinas, que non se cobrara en xeral a taxa aos veciños de Santiago que non tiñan os seus bens dados de alta, non? E terceiro, unha terceira proposta naquela moción que decía e preguntaba por que o Concello non avisar aos veciños, que agora o señor Paco Reyes sigue insistindo no tema. Non é novo que siga insistindo no tema, porque presentou ata 2 preguntas pedindo documentación ao goberno sobre o asunto, preguntas que foron respondidas polos técnicos municipales nas 2 ocasións. Aquí, de verdade, que se siga insistindo no tema me parece unha falta de respeto hacia os técnicos municipales que contestaron e que ademais fixeron un estudio por si acaso estaban equivocados, de mirar todas as notificacións do rexistro do Concello de Santiago no último ano dirixidas dende Catastro, en ningún lado constaba ninguna notificación do Catastro. Entón, xa non é só poñer en dúbida a miña palabra, senón é tamén poñer en dúbida a palabra dos técnicos municipales, que non me parece de recibo. Dito isto, iba a ser moi breve na intervención, sobre todo porque a maioría das cousas xa foron comentadas polo resto de voceiros. Creo que compre aclarar que no caso de Santiago non vai haber unha actualización do valor catastral, xa que isto xa aconteceu no 2010, senón si unha regularización daqueles bens que non están dados de alta, non? A lei é do ano 2013, a resolución de catastro do ano 2013, está catalogando pois todo tipo de galpóns, alpendres, pendellos e naves. Ademais, tamén nesta regularización non só afecta a instalacións de explotacións agrogandeiras e forestais en activo, non só afecta as que están en activo, senón aquelas explotacións que localizanse en propiedades de xente que xa non ten ningún tipo de actividade, que algunha vez a mellor tivo esta explotación, pero que agora polo xeral están vivindo dunha pensión mínima. Ademais, recordemos que a maioría dos concellos que se atopen baixo plans de axuste ou plans de estabilidade non poden recoller bonificacións como a que sí que aprobamos nas ordenanzas fiscais no caso de Santiago. No caso das ordenanzas fiscais de Santiago hai unha bonificación do 95% para as explotacións gandeiras, pero non é o caso de moitos concellos que podan estar nunha situación dun plan de axuste.
quero pois aproveitar para congratular o Partido Popular por esta proposta, na que, bueno, pois teñen en conta as peculiaridades socioeconómicas de Galicia, do noso medio rural. Espero que sexa a primeira de moitas. A verdade é que me sorprendeu que presente o Partido Popular en Santiago esta proposta cando a tramitación parlamentaria non foi pois moi similar a que fixo o Partido Popular na Xunta, non? Pero bueno, de todas formas, parabéns, non? A nosa postura será a favor. De todas formas, voto de menos postos a instar ao Ministerio de Facenda que modifique a ordenanza do IBI, voto de menos algunhas modificacións que creo que son necesarias no imposto do IBI, non? Como establecer un criterio de renda, que as persoas paguen en función da súa renda o imposto do IBI, como establecer un gravamen para as vivendas baleiras de segunda ou enésimas vivendas, ou que se desenvolva correctamente, que se desenvolva o concepto de vivenda baleira no imposto do IBI. E tamén creo que é necesario modificar pois a consideración individualizada dos inmobles nas zonas. Agora mesmo o que se ten en conta é unha zona ou área urbanística, non a situación de inmoble. Podenos atopar que na mesma zona hai explotacións gandeiras, pero que tamén hai chalés ou piscinas que se ven pois beneficiados do mesmo tipo de bonificación que actualmente nos permite a lei, non? Nada máis, o voto será favorable. Gracias, María. ¿Algo que engadir, Manuel? Rubén, ¿algo que decir? Paco? Moitas grazas. Non somente comentarlle a concelleira de Compostela Aberta o seguinte. Bueno, primeiro, si o que vostede di é así, pois entón quen incumpriu a súa propia circular foi o catastro. E, polo tanto, ten responsabilidade conforme o cobro da tasa dos 60 euros. Polo tanto, haberá que pedirlle explicacións e supoño que o Goberno de Compostela Aberta vai pedir explicacións nese sentido. Segundo, é curioso que agora fale da tasa e dos chalés con piscina, cando na súa intervención, lembro perfectamente que dixo que non se atopaban grandes defraudadores, senón que eran pequenas construcións, rehabilitacións e demais, polo tanto, que non había precisamente chalés e piscinas nesa regularización. Polo tanto, pois é sorprendente que agora pois mude o plantexamento. Nada, unha pequena aclaración, por se me entendeu mal. Estamos a falar dunha proposta que afecta a todo o medio rural de Galicia. Cando falo de chalés e piscinas non me refiro só ao medio rural de Santiago, pero se o Partido Socialista ten interese neso, piscinas hai moitas no caso de Santiago. Gracias. Tamén no casco histórico. Vamos a pasar a votar, que creo que hai unanimidade, señor secretario. Unanimidade? Queda aprobada por unanimidade esta moción. Regulación catastral que pon o Goberno Central. Pasaríamos á moción do Partido Popular sobre a aprobación, difusión e execución do Plan Director de Parques e Xardíns. Teresa. Bueno, como indicamos en la exposición de motivos presentada a debate en el Pleno, contamos ya, o más bien cuenta el equipo de Gobierno, con un documento del Plan Director de Parques y Jardines del Ayuntamiento de Santiago de Compostela. Este documento fue elaborado por Iñaki Alday, un prestigioso arquitecto paisajista, catedrático y director del Departamento de Arquitectura de la Universidad de Virginia. Contamos con este documento gracias a que su elaboración fue ofertada como mejora por el licitador, que resultó adjudicatario del concurso de mantenimiento de zonas verdes. Y a su vez, esta mejora se incluía como propuesta en el pliego de licitación con una puntuación máxima de 12 puntos, que se obtenían por la valoración de 4 aspectos: el proyecto, la inversión económica, el menor plazo del primer proyecto y el número de proyectos a presentar durante la concesión. El documento que ahora tenemos es, por tanto, el plan director básico que dará lugar a planes concretos para las diferentes áreas. De hecho, esta empresa obtuvo 11,09 puntos en este apartado, valoró la inversión en 144.085 euros y se comprometió a desarrollar 262 proyectos. Además, propuso 6 paisajistas, entre los que el anterior equipo de Gobierno pudo elegir el equipo encargado de redactarlo. El objetivo de este documento sería establecer directrices de actuación a futuro en los espacios libres del Ayuntamiento de Santiago, de forma que podamos mejorar la calidad de los parques, proteger el patrimonio natural, promover el uso y conocimiento por los habitantes del Ayuntamiento y también por las personas que nos visitan, de esto tenemos bastante déficit, y por supuesto mejorar la eficiencia en la gestión de estos espacios.
Por lo tanto, el plan director debe servir como marco de referencia para ayudarnos a orientar las decisiones tanto en la planificación como en la gestión. Al igual que otros instrumentos de gestión que se están elaborando o ya se han elaborado en este ayuntamiento, es a nuestro juicio básico para asegurar la sostenibilidad de todos nuestros espacios libres y elementos naturales, tomando un especial protagonismo los cursos de agua. Creemos que en este ayuntamiento se ha construido sobre dos pilares básicos, su riqueza patrimonial y su riqueza natural, y ambos se han potenciado durante los últimos 30 años, y creemos que así debe seguir siendo. Es, por lo tanto, un instrumento imprescindible desde la visión de lo verde para reflexionar y avanzar en el intento de conseguir una ciudad más habitable, ordenada y sostenible. Hablamos de zonas vivas, de espacios cambiantes que interrelacionan con nuestra vida diaria y al interrelacionar pueden generarse conflictos. Yo creo que hay algunos conflictos ya localizados, como la Alameda, y otros pueden producirse. Debemos actuar no cuando se hayan producido los conflictos, sino prever los conflictos. Y para eso este plan nos sirve bastante. Planificar es una tarea de futuro y sobre todo en temas de trama verde, porque la trama verde necesita el tiempo para cumplir sus objetivos. El otro día se ponía de manifiesto aquí en el propio Pleno que el bosque de Galicia, alguien lo citaba como el bosque de bonsáis de Galicia, pues evidentemente la trama verde necesita un tiempo para desarrollarse y planificar a futuro es ir previendo ese desarrollo. La previsión era que el plan se estructurara en 15 áreas y para cada una de ellas se iban a desarrollar varios proyectos. Las áreas eran arbolado, recursos hídricos, parques históricos, casco histórico, Camino de Santiago, bueno, no voy a enumerarlos todos. Finalmente, el 26 de enero fue presentado el documento en público. Primero por la mañana, creo que en una rueda de prensa en el Ayuntamiento, y por la tarde en una charla impartida por Iñaki Alday en la sede de la Fundación Eugenio Granell. Una charla muy concurrida, con lo cual yo creo que hay interés de la ciudadanía por este asunto. En la charla que pudimos participar algunos miembros de nuestro grupo se dieron unas pinceladas sobre el documento y en ella se informó de que el análisis se había realizado atendiendo a 3 escalas, la territorial, la urbana y las áreas verde consolidadas, y que dentro de cada una de estas escalas pues habían tenido en cuenta 4 sistemas: el sistema verde, los espacios públicos, el sistema agua y los usos. En la charla se comentaron además algunas propuestas de cada una de estas escalas y aquel día tuvimos una primera impresión y esperamos, bastante interesados en conocer, y por las preguntas que hubo también yo creo que la ciudadanía interesada en conocer el documento e incluso en poder hacer aportaciones al mismo si se abriese un periodo de consultas previas previo a su aprobación. Y nada más. Pasan los meses y como pasa con casi todo en este ayuntamiento desde que llegó este gobierno, no pasa nada. No se cuelga el documento en la web, no se aprueba el mismo. No podemos conocer en el análisis ni el diagnóstico, ni las propuestas de intervención, ni las prioridades, ni la repercusión económica de su implantación. A nuestro criterio, lo sensato sería dar a conocer cuanto antes el documento a los grupos municipales y otros agentes. Han pasado 4 meses. Una posibilidad sería a través del Consejo de Medio Ambiente, que hoy se ha dado por constituido. Establecer un tiempo concreto para análisis y aportaciones, cerrar la versión definitiva y someterlo a aprobación. De nada nos sirve un documento que está guardado en un cajón y que solo conoce el grupo de gobierno. Ahora mismo es un proyecto de un plan director elaborado por un experto y encargado por una empresa para el ayuntamiento. Pero el ayuntamiento tiene que hacer lo suyo y aprobarlo. Un documento aprobado compromete al ayuntamiento y permite a los ciudadanos conocer y ser partícipes de cómo se construye su municipio. También les permite ver el grado de cumplimiento que el gobierno hace sobre sus proyectos. Máxime cuando es la base para la elaboración de futuros proyectos de actuación. Por nuestra parte, creemos que colgarlo en la web, aunque fuera un documento todavía en elaboración, permitiría aportaciones de todos los ciudadanos que estén interesados. Pero en cualquier caso, y sin ninguna duda, deberá colgarse cuando esté aprobado. Nos llama poderosamente la atención la poca utilización, ya salió en este pleno también en otras ocasiones, que se hace de la página web del concello. De hecho, ayer, por ejemplo, por Twitter me llegó la página web de Brañas de Sar. Me parece interesantísima, pero voy a la página del concello y no me la encuentro. No sé por qué esta falta de información en la página web del concello y con otros asuntos también.
Por último, pero sin duda de gran importancia, es el conocimiento de la programación de actuaciones concretas que en base a las directrices del documento se van a programar en el corto y en el medio plazo. Ha pasado ya un 23% de su mandato y no tenemos ninguna estrategia, ni en este ámbito ni casi en ningún otro. Siguen ustedes reflexionando. No creo que en este ámbito puedan quejarse de la mala gestión del gobierno anterior, aunque igual sí, porque bueno, el pensamiento es libre. Yo lo que les digo es que tienen hecho lo fácil, lo difícil, que hagan lo fácil, que es colgar el documento y aprobarlo. Y traduzcan a proyectos concretos para los siguientes años la implantación. Sabemos que desgraciadamente no fuimos seleccionados para la convocatoria LIFE, que hubiera ayudado mucho para conseguir fondos y poner en marcha los proyectos de la cuenca del río Corgó. Lo sentimos muchísimo, porque era una oportunidad para la ciudad y porque se había trabajado con mucha ilusión y además de forma, digamos, en grupos diversos. Pero hay que seguir buscando nuevas vías de financiación y también dedicando recursos propios. Además, con toda seguridad habrá medidas que no requieran recursos económicos, sino únicamente racionalización. Por todo lo expuesto, lo que proponemos es que se someta el plan a aprobación, que se dé información primero a los grupos y también a través de la página web, y que, conforme a las determinaciones que se establezcan en el plan, pues presenten la programación de las acciones recogidas en el documento con un calendario que fije fechas de ejecución. Nada más, muchas gracias. Gracias, Rubén Cela. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Moi brevemente, o noso grupo vai votar favorablemente esta moción do Partido Popular porque coincidimos na idea de que este plan director pues, debe ser obxecto de coñecemento pues, por parte de toda a Corporación Municipal e do conxunto da Ciudadanía de Santiago. No noso caso concreto tivemos acceso mesmo, pero porque o solicitamos por escrito e creo que eso non debe ser o normal. Unha vez realizado este traballo, o razonable sería difundilo o máximo posible, porque como comentaba a concelleira, pues, existe certa expectativa e existe pues, ciudadanía en Santiago pues, moi interesada no que ten que ver coas súas zonas verdes e cos espazos públicos da cidade. No? Nese sentido tamén consideramos de interese que se poida abordar no Consello Municipal de Medio Ambiente e posto que un documento que está concebido como base de futuras intervencións, pues tamén entendemos que procede que se vayan deseñando as mesmas, temporalizando, divulgando e se fose o caso pues, sometendo a aprobación tamén respectivamente no pleno. Moitas grazas, Rubén Cela. Gonzalo. Boa tarde, moi brevemente tamén. Pois a día de hoxe nós tamén o único que coñecemos do plan director, porque non o solicitamos por escrito, é o que se falou nesa rolda de prensa o pasado 26 de xaneiro, non? Nesa rolda, pois como ben dixo a compañeira Teresa Gutiérrez, falouse de 3 escalas, a rural, urbana e de zonas verdes consolidadas. Dentro da rural as iniciativas pasaban por fomentar o sector secundario vinculado ao agrícola, reconstrucción dunha rede de camiños locais entre as parroquias e centro urbano, así como a protección do paisaxe. Dentro de urbanas, as iniciativas pasan por fomentar ese mosaqueo forestal, consolidando os corredores fluviais e naturalizando os espazos urbanos. Tamén se aposta por potenciar esos camiños históricos vinculados á peregrinación. Na derradeira escala é a das zonas verdes e prazas. Neste caso analízanse os parques patrimoniais, fluviais, xardíns, urbanos e outros parques. Analizando pois a grandes rasgos, vexe un plan ambicioso con medidas a medio e longo prazo. O que dubidamos realmente que vendo o que está a acontecer cos distintos parques da cidade, cunha falta de mantemento evidente, coidamos pois que vai ser moi difícil que se poda levar pois todo isto adiante. De todos os xeitos, o noso voto vai ser favorable porque sí que consideramos pois que se poña xa en marcha pois este plan director canto antes. Gracias, Gonzalo. Xanduro. Ben, aínda máis brevemente, en primeiro lugar, efectivamente, asumo o erro como responsable do ramo de que non este colgada na web. A verdad que descoñezo, hasta que chegou esta moción, descoñecía que non estuvera colgado, e corrixiremos lo antes posible. Sobre se meter ao plan director a aprobación do pleno, estamos agardando un informe xurídico sobre a pertinencia non de facelo, e en terceiro lugar, pois sobre acceder ou non a información, eu creo que nos vemos todos os días nos pasillos. A min que isto seña unha moción sorpréndeme bastante. Eu creo que un pedilo
tiña de lo na man, pero bueno, en fin, como tampouco estou moi de acordo que teñamos que presentar en pleno ou que debamos presentar en pleno pues toda esa calendarización, etcétera, etcétera, pois o noso voto vai ser abstención e, insisto, pido desculpas por non estar na web esa información que xa veremos por que non está. Gracias. Teresa, algo que añadir. A ver, yo no digo que tengas que ser en pleno o en Junta de Gobierno, pero un documento que ha elaborado una persona externa hay que hacerlo. Si es un plan director, hay que aprobarlo. No sé si el régimen dirá que tiene que ser la Junta de Gobierno o el Pleno. A mí me parece importante que la documentación... Yo no pido el plan director para mí. Podía pedirlo por escrito, por los pasillos, como dice Rubén. Es que creo que es importante que se lo traslademos a la ciudadanía. Eso sí me parece importante. Y tú estuviste en aquella charla y vistes que hubo... Vamos, creo que tú tuviste que cortar las preguntas porque tenía que coger un avión. Había un interés. Sí, a mí me lo puedes dar, pero no creo que se lo puedas dar a todos los que te cruces por la calle. Creo que la página web es transparencia. Lo dijimos el otro día en una moción e insistimos otra vez. De verdad, no creo que cueste tanto colgar las cosas. No sé, a mí me parece que es una cosa importante. Yo creo que al final, cuando buscamos información, es la forma más ágil de llegar a la información. Si no lo consideráis importante, pues no haremos mociones, no sé. Nada. Gracias, Teresa. Sí, Agustín. Unha cuestión de orden a un matiz, simplemente por clarificar. O acordo que nos recollemos na nosa moción é someter o correspondente o plan a aprobación, o someter a correspondente a aprobación o documento do plan director de Parques e Xardín. Non decimos que se xa no pleno, o digo a efectos de clarificar o que di textualmente a moción. Nos non decimos que se xa no pleno, decimos que hai que aprobalo. De acordo. Queda clarificado. Pasamos a votación, señor secretario. Votos a favor da moción do Grupo Popular sobre aprobación, difusión e execución do plan director de Parques e Xardíns. Abstencións. Queda aprobada a moción. Moción a seguinte de Compostela Aberta para acordar unha declaración institucional, en principio era en apoio ao Conservatorio Profesional de Música Santiago de Compostela. Non hubo posibilidade hoxe en xunta de portavoces de chegar a esa declaración institucional e, polo tanto, quedou en modelo moción. Si faz defensa, Manolo, sobre a moción. Moitas grazas, señor alcalde. Boa noite. A verdade é que eu confiaba en que esta moción de urxencia do Grupo Municipal de Compostela Aberta pois era perfectamente asumible por todos os grupos e que se convertiría nunha declaración institucional de apoio ao Conservatorio Profesional de Música, entre outras cousas porque respondía plenamente ao que nos trasladaron a todos os grupos, creo que a todos os grupos, a AMPA do Conservatorio, e que eu coñecía ademais porque tamén me trasladou o director anterior e o director actual, é dicir que o que agora chega a pleno en realidade é algo que coñecíamos e que coñecemos prácticamente todos, é dicir, o Conservatorio Profesional de Música de Santiago saben que é unha institución pública de ensino profesional de grau elemental e tamén de grado profesional e que está adscrito a Consellería de Educación e Ordenación Universitaria, que é a competente plenamente nesa especialidade. Creouse, como saben, por decreto do ano 2004 e desde o momento en que se puxo en funcionamento calquer persona que coñecera o conservatorio, que se achegara por ali, podería comprobar, e o pode facer en calquer momento, que non está respondendo ás necesidades de demanda que ten entre a poboación. Mesmo é un conservatorio que todo o mundo recoñeceu que cando empezou a funcionar xa era pequeno, xa non respondía ás necesidades que había, mesmo se recoñecía que é menor que os existentes en outras grandes cidades de Galicia. Cada ano se ofertan unha media de 100 prazas, a demanda é moi superior, e se dan circunstancias realmente lamentables, non? Estos datos que eu dou son datos que calquera pode comprobar visitando o conservatorio, pero que ademais non lo trasladou a Asociación de Pais, non? Debido precisamente a esa solicitude de prazas, o conservatorio ven demandando desde hai moitos anos a ampliación das súas instalacións, porque hai unha saturación evidente. Hai situacións realmente
lamentables, non? Empréganse cabinas de piano como aulas, o mesmo sucede cos departamentos, hai unha sala de orquestra que é para 30 persoas que a están ocupando máis de 45 persoas. Bueno, a situación realmente é de necesidade de ampliación evidente. Isto está trasladado tamén á Consellería de Educación, é dicir, que nas dúas entrevistas que tuve, con dúas ou tres, con o xefe territorial, con Indalecio Cabana, aínda sin ser da nosa competencia o conservatorio, trasladeille esta demanda da dirección do centro e da asociación de pais. Polo tanto, eu daba por feito de que isto era un acordo de todos, non é así, nos vemos na obrigación de manter a moción. A moción dice tres cousas moi simples, escuetamente, precisamente pretendía convertirse nunha declaración institucional. A primeira, instar a Consellería que é a competente a que adopte as medidas necesarias para a ampliación do centro, simplemente. A segunda, o compromiso municipal de dotar dos espazos necesarios para esta ampliación, e a terceira, dar traslado desta resolución á Consellería. Polo tanto, sinceramente, non atopo razóns que expliquen que non houbera unanimidade na Xunta de Portavoces. Gracias, Manolo. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. A verdade é que no seu día houbo dous equipamentos que foi moi importante conseguir para Santiago. Neso tivo un gran empeño o noso compañeiro Xosé Manuel Iglesias, que foron precisamente o Conservatorio Profesional de Música e a Escola Oficial de Idiomas. Non era unha auténtica aberración que a capital de Galiza e sobre todo a sede dunha universidade como o USC non tivera dous equipamentos deste tipo. Foi un gran avance para Santiago, pero xa desde a súa planificación partiron dun problema que, por desgracia, é bastante habitual nesta cidade, non? E é entender Santiago como unha cidade de 100.000 habitantes. Santiago é bastante máis que unha cidade de 100.000 habitantes, non? Santiago é a capital de Galiza, a sede dunha universidade con un número de alumnos e de alumnas moi importante, e, polo tanto, a hora de planificar as súas infraestructuras e os seus equipamentos hai que ter eso sempre presente. Digo isto porque o problema nos dous equipamentos é que hoxe non están á altura do que unha cidade como Santiago precisa, non? E temos un problema evidente de espazo, de profesorado e incluso de alternativas docentes, non? Nos dous ámbitos. Nos dous ámbitos se ofreceu a Xunta de Galiza no seu día posibilidades de ampliación, tanto na Avenida de Barcelona para a Escola Oficial de Idiomas como nas parcelas colindantes a Rúa de Altiboia para a ampliación do Conservatorio Profesional de Música, pero nunca se entendeu prioritario por parte da Consellería esas dúas actuacións. Nos creemos que realmente o diseño inicial do conservatorio quedase moi curto por unha razón, non? Porque estaba deseñado para un número duns 240 alumnos e alumnas pola mañá e pola tarde, que daría en torno aos 480. O problema é que é evidente que o número de usuarios e usuarias pola mañá é moi inferior ao de pola tarde, non? Polo tanto, o problema é que o número de plazas que se poden ofertar está por debaixo da demanda, non? A maiores, o feito de ser unha cidade universitaria plantexa outra problemática, non? Rapaces e rapazas que empezaron os seus estudios de conservatorio nas súas cidades de orixe, que se desplazan a estudar carreira universitaria en Santiago de Compostela e, por tanto, que se poden atopar co problema de non poder facer traspaso de matrícula porque non hai plazas suficientes en piano ou en violín ou no que sexa, non? Por outra banda, existen incluso determinadas docencias como acordeón, como gaita, como outro tipo de modalidades que tampouco se poden implementar porque físicamente non se pode. Antes o Concello Manuel Dios daba algún dato, non? Agora mesmo están utilizando 7 cabinas que son de uso individual para practicar como aulas. A propia AMPA non ten ni siquiera o espacio físico que tiña porque se está utilizando para aulas, e despois hai que ter en conta que se dá cobertura a unha área moi superior ao que ten que ver ca comarca natural de Santiago, non? Aquí veñen a cursar estudos musicais persoas da Estrada, persoas de Rianxo, e, por tanto, a cabida é moi limitada, non? Nos imos votar favorablemente a esta iniciativa. Trouxemos
eu xa perdín a conta un número moi importante de veces este tema a pleno. Eu, en calquera caso, que voto en falta outra cuestión, non? Estamos de acordo con eses 3 puntos. Por parte da AMPA, polo menos na reunión con o noso grupo, se nos trasladaba outra petición que tamén temos trasladado moitas veces aquí. Hai un acordo unánime plenario, por certo, ao respecto, que ten que ver co acondicionamento de todo o entorno, non? Quero dicir, aquelo xa non son fochancas, ali é un escenario de caída de obuses permanentes, non? Quero dicir, é unha situación absolutamente lamentable, pero que aparte deso hai un problema engadido, non? E é que na parte frontal do conservatorio hai días que hai triple fila por un lado, doble fila por outro, nenos e nenas salindo correndo do conservatorio, e calquera día hai unha desgracia, non? Unha das peticións que se nos formulan por parte dos pais e das nais é que, habendo espacio pola parte de atrás, o normal é que houbera un espacio específico, iba a decir de carga e descarga, de poder coller e deixar rapidamente os nenos con tal, non? Hai que pensar que hai pais nais deses rapaces pois, que veñen de Rianxo, que veñen da estrada, pois que están esperando 1 hora, 2 horas ali sentados no coche a que acaben os fillos as aulas, non? E polo tanto se producen pois, situacións que creo que teñen tamén problemas. Entonces, os deberes para a Xunta parecen moi ben, hai outros deberes a maiores para o Concello, que o cumplimento dese acordo plenario, acondicionamento do parking pola zona de atrás e o acondicionamento da Rúa del Tiboia. Gracias, Rubén. Paco. Moitas grazas. Pois nos imos votar a favor, nos coincidimos plenamente tanto non soamente cos acordos, senón tamén ca xustificación que se fai dos mesmos. O certo é que nós tamén temos presentado os últimos 4 anos varias proposicións e mocións ao respecto. A primeira delas, defendida precisamente por este concelleiro, foi no pleno de setembro de 2011, e a partir de aí a presentamos varias veces, non? É certo que efectivamente se dimensionou no seu momento o Conservatorio Profesional de Música de Santiago para atender aproximadamente uns 300 alumnos, e que agora neste momento ten que atender prácticamente o dobre deles, non? É certo que a restricción do espazo se impide, entre outras cuestións, a parte do que comentou o concelleiro do BNG, pois impide que se podan desenvolver no conservatorio novas especialidades, como podería ser un departamento de música antiga ou mesmo un departamento de música contemporánea. É tamén certo que o Concello de Santiago ten posto a disposición da Xunta unha parcela anexa para construir a planeación do conservatorio, e que esta nunca foi recepcionada. Por lo tanto, nos imos votar a favor, e con respecto aos deberes dos que falaba o concelleiro do Bloque Nacionalista Galego para o Concello, que non teña ningún tipo de dúbida, porque como foi por unanimidade son de obrigado cumprimento. Mais nada. Quen fai a intervención por parte de María Antón? Grazas, alcalde. Boa tarde de novo. Señor Dios, estáse convertindo vostede no mellor pateador do grupo de goberno. Calquera cuestión competencia do seu departamento solventa por elevación. Despois da explicación lamentable que deu ante este pleno sobre a xestión de comedores responsabilizando a Xunta, preséntase agora pedindo unha declaración institucional para instar a Xunta, once again, a ampliación do Conservatorio Profesional de Música. Outra vez, pasando a pelota cara arriba. Vostede limítase a recoller o parecer da comunidade educativa do Conservatorio, as súas mesmas verbas, un corte e pega, nin é capaz de elaborar un texto propio do grupo de goberno onde, alo menos, o nome institucional da Consellería fose o correcto, Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Vostede non se cuestiona se é necesario ou non a ampliación ou que tipo de ampliación. Vostede non pregunta se o Concello pode facer algo máis que poñer uns terreos a disposición, por certo, xa comprometidos desde fai moito tempo, ou, como comentaba o voceiro do BNG, que outras aportacións pode facerse dentro do Concello para mellorar a situación. Vostede só pensa en guildarlle o tema a outros e usar a estes grupos da oposición de palmeiros. Pensan vostedes que con esta declaración xa cumpriron, e así lavan a súa ineficacia, a súa ineficiencia ante toda a comunidade educativa do Conservatorio. Pois non, señor Dios. Eu, nin como concelleira, nin como membro desa comunidade educativa, podo participar desta charada. E isto non quere decir que eu e o grupo municipal do PPDG rexeitemos ou creamos que non é necesaria ampliación do Conservatorio. O que pasa é que nos imos máis aló. Nos xuxarimos que, se de verdade queren facer de Santiago unha cidade musical, deben traer a este pleno un proxecto e non un brindes ao sol.
Un proxecto que abranga as ensinanzas musicais da cidade, donde vostede tamén ten unha responsabilidade na Escola Municipal de Música. Un proxecto de participación xunto a formacións musicais da cidade, especialmente as que dependen do propio Concello, como a Banda Municipal de Música. Un proxecto de colaboración con outras administracións, como a Diputación da Coruña, como ben se dixo aquí, o Conservatorio, acolle a moitos alumnos de concellos veciños, alumnos que están estudando na universidade. Por todas estas razones, nos propoñíamos unha redacción alternativa para acadar un consenso do que vostedes fan gala de declaración institucional, que recollera todos estes extremos, pero vostedes rexeitaron a nosa proposta, porque a vostede, a seu grupo, resultalles máis doado patear cara arriba as proposicións en vez de poñerse a traballar. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Sí, Manolo, brevemente, se pode ser. Moitísimas grazas. Bueno, xa vexo realmente cales son as razóns do Partido Popular. Enredar, que é o que lles gusta facer, enredar e seguir enredando. A mí me parece moi ben. Eu simplemente lles quero decir que isto é un compromiso expreso que temos cos pais e as nais do Conservatorio. Unha petición expresa, feita a todos os grupos desta corporación. É un compromiso tamén coa dirección do centro, con esta e coa anterior. Este concelleiro sí que fala co director anterior e co actual. Por lo tanto, é unha competencia clarísima. En este caso, sí que son vostedes os que escurren o bulto, os que pretenden actuar de parapeto da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. E iso que fan aquí, lamentablemente, mesmo poñéndose en contra de toda a corporación, de toda a comunidade educativa, incluída a dirección do centro. E iso sí que me parece especialmente grave. Eu lamento profundamente que o Grupo Popular impida que isto sexa unha declaración institucional aprobada por unanimidade e, finalmente, cada quen, en definitiva, ten que asumir as súas competencias e exercelas. A Consellería de Educación tamén, e as súas responsabilidades para coas ensinanzas musicais en Compostela. E remato dicindo unha cousa. O goberno galego acaba de anunciar un regueiro de millóns para a educación en esa especie de lotería electoral que sempre lle toca aos mesmos. Vese perfectamente claro que a esta Consellería Santiago de Compostela non está entre as súas prioridades. Gracias, Manolo. Rubén, algo que engadir? Paco? María Antón, entendo que sí. Sí, só decirlle pois que tamén esta concelleira fala con este director, co anterior, espero que os que virán. E non só falamos, sino que concordamos moitas veces moitísimas cousas. E tamén coa AMPA, porque ademais participo activamente das actividades do centro, como concelleira, en representación do grupo, pero tamén como dixen antes, membro da comunidade educativa. E ademais son veciña, entonces tamén sufro as fochancas que decía antes Rubén Cela. E, dende logo, nós non vimos aquí a lavar a cara de ninguén. A consellería ten a súa política e ten as súas decisións. Nos aquí o que propoñemos é, se vostedes teñen interese, realmente facer un proxecto musical da cidade. E nada máis. Pasamos a votación, señor secretario. Votos a favor da moción relativa á declaración institucional en apoio ao Conservatorio Profesional de Música de Santiago de Compostela. Votos en contra, abstencións. A moción queda aprobada. Moitas gracias, señor secretario. Pasaríamos a unha moción do Partido Socialista en relación coa aprobación dun proxecto de acondicionamento para a parcela municipal situada na rúa Vieiro para o seu uso como aparcadoiro público. Si fan defensa, Gonzalo. Boa tarde a todos, outra vez. A construción do barrio compostelano das Fontiñas, Premio Europeo de Arquitectura Félix Rotier en 2008, por ser un exemplo de integración a nivel nacional e internacional, supuxo un paso cara a modernización urbana da nosa cidade. Este polígono de vivendas foi o primeiro ensanche da democracia, equilibrado, axustado á necesidade da vida contemporánea e proxectado cara ao futuro. Hoxe, as Fontiñas son unha peza ensamblada na cidade e con personalidade propia. Conta con máis de 4.000 vivendas e un número importante de residentes, ámbito no que se estableceron moitas entidades, institucións e asociacións. As Fontiñas contouse con todos os servizos, xulgados, escola infantil municipal, colexio, institutos, centro de saúde, centro sociocultural, equipamentos deportivos, parques, área comercial e, nun futuro próximo, ludoteca.
Todo isto conleva que cada día se traslada en este barrio un importante número de persoas que maioritariamente utilizan como medio de transporte o seu vehículo particular, ocasionando un importante problema de aparcamento en superficie, problema que a veciñanza de Fontiñas está a sofrer todos os días e que se incrementa cando se levan a cabo importantes eventos deportivos. Na fotografía que achegamos con esta moción, obsérvase que moitos vehículos deciden aparcar nunha das parcelas municipais próxima á ludoteca, a Escola Municipal e o Pabillón de Deportes. Esta parcela que colinda coa Rúa do Vieiro atópase nun estado de total abandono. Está cualificada no PSOU como equipamento comunitario, parcela dotacional e, como non ten asignado un uso específico, entendemos que podería ser empregada como aparcamento público. Ten aproximadamente 3.280 metros cuadrados de superficie, polo que estimamos que ben acondicionada podría dar cabida a unhas 130 plazas de aparcamento. Tamén somos conscientes que hai peticións da Asociación de Veciños de Fontiñas que tamén podría asignarse pois, esa parcela, o mellor porque teñen pisos de que se faga ali a instar a xunta, que se faga pois un centro de unha residencia de maiores, non? Nós somos conscientes tamén desa necesidade e tamén sabemos da disponibilidade de máis parcelas pois a carón dela, non? Concretamente hai 3 parcelas no polígono de Fontiñas que ben poderían pois ser acondicionadas pois para ese uso. A vista do grave problema de aparcamento existente en Fontiñas, non só o importante número de residentes, senón tamén por existencia de moitos edificios de servicio público neste ámbito, e polo que presentamos a seguinte moción, que o Goberno aprobe un proxecto de acondicionamento similar ao executado na parcela próximo ao Centro de Saúde, para a parcela municipal situada na Rúa do Vieiro, con fin de que a maior brevidade posible poida ser empregada como aparcamento público. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Gonzalo. Señor Rubén Cela, súa quenda. Moitas grazas, señor alcalde. Eu, moi brevemente, porque imos votar a favor desta moción do Partido Socialista, como saben, para o Bloque Nacionalista Galego, todo o que ten que ver co aumento de prazas de aparcamento na contorna urbana que facilite a mobilidade, que facilite pois, que os vehículos non teñan que entrar hasta o propio centro e que, polo tanto, se pode dar un servicio importante para o conxunto dos veciños e veciñas e as persoas que nos visitan, pois sempre unha prioridade, non? En concreto, pois terreos utilizados como aparcadoiro que actualmente pois, non teñen ningún tipo de ordenación. Acabamos de falar dun deles, a carón mesmo do propio conservatorio, pero hai máis que demostrado tamén de xito reiterado a este pleno, como que pode haber a altura do vial Claro Campoamor o carón das propias bañas do SAR, ou que propón neste rogo o Grupo Socialista no entorno das Fontiñas, pois creemos que teñen unha importancia moi grande, non? Estas zonas, ademais, cando chega o mal tempo, en inverno ou incluso nunha primavera chuviosa como a actual, pois convértense pois, en auténticos lameiros e están nun estado pois, tremendamente deteriorado, non? Nós estamos de acordo con esta proposta, tanto por dotar dun maior número de plazas de aparcadoiro en superficie os veciños da contorna, como porque hai que ter en conta que está pois, tamén cerca dunhas instalacións como multiusos fronte do SAR e, por lo tanto, cando se celebran eventos deportivos ou eventos musicais ou outro tipo de espectáculos, pois tamén hai unha densidade importante de demanda de aparcadoiro nesa zona, e hai que ter en conta que incluso pois, cando se abra a ludoteca ou en tempo de verán cas piscinas de SAR, pois tamén esa demanda se ve incrementada. Por lo tanto, nós creemos que estas son actuacións das que pagan a pena, que requiren un esforzo económico relativamente pequeno para o beneficio social que producen e, por lo tanto, imos votar favorablemente a mesma. Gracias, Rubén. Por parte de Teresa. Bueno, nosotros también vamos a votar a favor, aunque necesitamos hacer 2 puntualizaciones. La parcela en cuestión, en el plan general, está calificada como dotacional público con uso docente, infantil y primaria. Por esta razón, para generar un aparcamiento, lo primero que hay que hacer es ampliar los usos. Para eso hace falta que venga al Pleno un acuerdo plenario. Entendemos que esta fórmula de añadir nuevos usos permitiría, si en el futuro fuese necesaria la instalación en esta parcela de ese uso que estaba previsto de infantil y primaria, pues podría mantenerse. La otra discrepancia que tenemos
Por esta razón y también por un criterio de sostenibilidad ambiental y para no generar nuevos espacios impermeabilizados, es que no estamos de acuerdo con que el acondicionamiento, como propone la moción, sea similar al ejecutado en la parcela del centro de salud. Está claro que los nuevos aparcamientos en superficie deben ser concebidos como zonas blandas, con elementos verdes y pavimentos permeables. Como ya se plantearon primero en Vite y más recientemente en el aparcamiento disuasorio de Pontepedriña. También se buscó una solución de este tipo al proyecto que habíamos preparado para el aparcamiento temporal en la Rúa de Altiboya. Somos conscientes de que estas soluciones no son sencillas de mantener y que se debe buscar dentro de las soluciones blandas la solución más eficaz, pero no podemos renunciar a que sean unas soluciones verdes con mejor impacto visual, ambiental y sobre todo con mejor impacto sobre nuestra red de saneamiento para no volver a generar más espacios impermeabilizados que generen nuevas escorrentías. Con estas dos puntualizaciones pues estaremos a favor de que se acondicione esta parcela como aparcamiento. Gracias, Teresa. Jorge. Bueno, nos aínda estando de acordo co fondo de darlle unha utilización que eu creo que é demandada por parte dos veciños e tamén por funcionamento como aparcamento disuasorio e incluso para a utilización do multiuso do SAR, neste caso absterémonos ata que sexamos capaces de poder programar as intervencións de aparcamento e ter en conta a financiación posible. Está claro que hai propostas de aparcamento neste mismo entorno, antes falábamos da Rúa Altiboya e o estudo das zonas de aparcamento disuasorio evidentemente son importantes para unha millora da mobilidade na cidade, sobre todo para aqueles visitantes e estando ben ubicadas como esta. Como decía Teresa, sería previamente conveniente facer ampliación de uso ou estudiar si como un uso temporal pode ser utilizado. Pero temos que ter sempre moi presente que os espacios dotacionais, o digo tamén porque está presente a petición do aparcamento na Rúa Altiboya, temos que ter moi claros cales son as demandas de esos solos dotacionais que realmente están aí para cumprir esas necesidades da poboación, neste caso, no caso da Rúa Altiboya, cun criterio educativo de ampliación do centro, neste caso, cunha nova dotación de equipamento escolar, e, polo tanto, antes de decidir unha solución como esta, creemos que é necesario un estudio serio das necesidades de aparcamento e, aínda que esta necesidade poda estar justificada, habería que ter moi claro cal é o horizonte para realizar o equipamento dotacional e ter moi claras esas actuacións de tal forma que non acometemos unha obra que non teña unha duración mínima que garante a amortización da misma. Por lo tanto, neste caso, compartindo a filosofía e o fondo, creemos que é necesario un estudio máis detallado e que debe ser unha actuación do grupo de goberno despois de estudiar as distintas alternativas e posibilidade de financiación. Gracias, Jorge. Gonzalo, algo que engadir? Non, nada máis eso, algo que xa nos temos acostumbrados. Se vai estudar, entonces sabemos que realmente non se vai levar a cabo. É a mágoa desto. Nos temos a moción aí presentada, vai ser aprobada, pero sabemos que vai ser unha actuación que coido que non vamos a ver ningún dos que estamos aquí. Nada máis. Eres un home de pouca fe, Gonzalo. Eu creo que sí, porque creo que polo menos 3 anos de vida terás todavía, home. Pasamos a votar, señor Sánchez. Votos a favor da moción do PSOE, en relación a proxecto de conciliamento para a parcela municipal sita na Rúa Vieiro para xuso con parcela, votos a favor, votos en contra, abstencións. A moción queda aprobada. Pasaríamos a seguinte moción do PSOE en relación coa banda municipal de Santiago. Señor Paco Reyes. Grazas, señor alcalde, boas noites. Como expón a autora Beatriz Cancela na súa tesis doctoral sobre a banda municipal de Santiago, esta foi creada no 1848, estuvo constituída nun principio por hospicianos e fixo a súa primeira actuación o día de San Roque dese ano de 1848.
En 1876 pasa a banda ao amparo do Concello e a denominarse de forma oficial Banda de Música Municipal. Son funcionarios os músicos que nela se desempeñan dende o regulamento de 1931. En agosto do 36 o franquismo disolve a banda e depura aos músicos considerados non afectos co novo réximen. Novamente, en decembro do 59, a banda volve a ser disolta polo franquismo. Como di o autor Pacheco do Piñeiro, a banda é un elemento fundamental na cultura do noso pobo e o aceno de identidade para Compostela. Participa cun destacado protagonismo nos máis diversos actos festivos, tanto da nosa localidade como doutras as que va a actuar. É difusora da cultura municipal a través dos concertos que realiza. Supón un traballo en equipo, un esforzo común que beneficia ao mesmo tempo o desenvolvemento social e persoal dos seus componentes e forma un todo inseparable xunto ca Escola de Música no desenvolvemento da educación musical en Compostela. En definitiva, a Banda de Música realizou e realiza unha inmensa labor social, cultural e educativa, promovendo, difundindo a afección, o ensino e a práctica da música, como así o creen non soamente os implicados directamente nesa tarefa os músicos, senón tamén gran parte da nosa poboación. Todos estes principios dos que participa a Banda de Música Municipal de Santiago de Compostela son os que entendemos que xustifican a solicitude por parte deste Pleno á Xunta de Galicia a incoación do procedemento de declaración desta última de ben de interese cultural inmaterial da nosa banda municipal e modifico o texto do noso acordo atendendo a un informe do secretario xeral do Concello. Dita declaración vai atopar acomodo tanto no disposto na nosa Constitución, nos artigos 3.3, 44 e 46, como na Lei do Patrimonio Cultural de Galicia e na Lei Estatal para a Salvaguarda do Patrimonio Cultural Inmaterial. Do mesmo xeito, segundo Maisquiles, músico, compositor e director, o persoal dunha banda de concerto profesional estaría formada por 66 músicos. Nestes 66 músicos incluirían 3 oboes, 2 fagots e un contrafagot e 7 trompas. A nosa banda de música conta nestes momentos con 33 efectivos, a metade do exixible, e a carencia de 3 instrumentos necesarios como son o oboe, o fagot e a trompa. Estas 3 prazas existen na relación de postos de traballo do Concello de Santiago, 2 delas dende o 2003 e a terceira dende o 2015. A Lei de Orzamentos Xerais do Estado para o 2016, no seu artigo 20.2, establece que é posible o nomeamento de persoal funcionario interino naqueles sectores nos que se teñan considerados prioritarios. Hai que lembrar que a Banda Municipal de Música de Santiago foi declarada Servizo Público Esencial, prioritario pola Xunta de Goberno Local con data de 20 de febreiro do 2014. Polo tanto, existe o marco legal adecuado para o nomeamento interino dos instrumentos mencionados, o que fai falta é vontade política. Por iso, e tamén atendendo o establecido no informe do secretario, o que plantexamos é que o Pleno inste ao órgano municipal competente para dar cobertura inmediata pola vía de interinidade as 3 prazas vacantes de oboe, fagot e trompa. Do mesmo xeito, entendemos que é necesario aprobar un proxecto de xestión para a Banda Municipal de Santiago de Compostela que contemple, entre outros aspectos, un proxecto de obtención de recursos para a banda pola vía do mecenado ou patrocinio, o incremento das súas actuacións e a vinculación destas con convenios con outras administracións, así como os recursos que se poden obter dos dereitos de autor vinculados á distribución das interpretacións da banda a través de medios electrónicos. A ampliación do repertorio da banda para incrementar o público obxectivo a través de colaboracións con corais, solistas e ou fusión con diversos estilos musicais como jazz, funk e rock. Incrementar os concertos na rúa, nos centros socioculturais, nos centros de educación infantil, primaria e secundaria e nos centros de maiores, así como os concertos solidarios. Por iso, e tamén seguindo as instruccións do informe do secretario, o que plantexamos é que o Pleno inste o órgano municipal competente a elaboración e aprobación dun proxecto de xestión da banda municipal. Moitas gracias. Básicamente o informe do secretario, como ben decía Paco, recoñecía as competencias do primeiro dos puntos na alcaldía e o segundo e terceiro, que é a modificación vía RPT en Xunta de Goberno, daí a modificación tras o falados en Xunta de Portavoces, no que a parte es positiva. Rubén, a túa quenda. Moitas grazas, señor alcalde. Por parte do Bloque Nacionalista Galego e no que ten que ver co
co exposto na moción e a intervención que acaba de facer o portavoz do Grupo Socialista, pois non temos nada que alegar no que ten que ver ca exposición de motivos, mas con respecto á proposta de acordo, sí que hai tres cuestións que quixéramos salientar, non? Unha delas ten que ver tamén co propio informe da Secretaría Xeral do Pleno, non? En primeiro lugar, que certamente o Pleno non pode acordar a declaración de ben de interese cultural porque é algo que lle compete á Xunta de Galiza, concretamente a Dirección Xeral de Patrimonio, non? Por lo tanto, o máximo que se podría facer como Pleno sería instar a Xunta de Galiza a adoptar ese acordo. En segundo lugar, con respecto que ten que ver ca cobertura inmediata desas tres plazas na banda municipal, pois sinceramente creemos que hai outros servicios con máis urxencia a hora de cubrir esas plazas, pero eso poderíamos falar en calquera outro momento, pero que sí que creemos que un erro é abordar os problemas que son evidentes que hai nesta casa de personal, de cobertura de vacantes e de amortización de plazas por diferentes motivos e incluso todo o que ten que ver ca tasa de reposición de efectivos desde unha perspectiva de compartimentos estancos. Fan falta prazas na banda de música, non o discutimos, fan falta prazas nos bombeiros, fan falta prazas na policía local, fan falta prazas de traballadores sociais, fan falta prazas en urbanismo e fan falta prazas pois prácticamente en todos os departamentos deste concello. E, por lo tanto, creemos que o lóxico e o normal e o sensato sería abordar eses problemas de personal dun xeito conxunto. Pero, dito iso, o que tamén nos chama a atención é que teña que ser especificamente de oboe, de fagot e de trompa, non? Digo, porque até onde eu coñezo, o caso concreto do fagot nunca existiu esa plaza na banda municipal de Santiago, non? E, por lo tanto, pues, non sei tamén se é imprescindible e se necesariamente teria que ser esa, non? E digo, desde a perspectiva de que creo que o noso grupo ten algo de legitimade a hora de falar da cobertura destas prazas, non? Porque a min constame a preocupación do portavoz do Grupo Socialista sincera pola situación da banda municipal de Santiago, pero non é a preocupación que tivo tampouco históricamente o seu grupo respecto, non? Porque no ano 2003, sendo Carlos Nieves concelleiro do que dependía a banda, amortizáronse 5 prazas, as que había que se asumar, as que se amortizaran con anterioridade, non? E tivo que ser neste caso concreto, Néstor Rego, que ampliase por primeira vez en 3 plazas novas a dotación da banda municipal, non? Por lo tanto, eu creo que a aportación nese sentido do BNG está fora de dúbidas, pero sinceramente creemos que neste momento habería que abordarlo dun xeito cando menos conxunto, non? E por último, decir que a elaboración e a aprobación do proxecto de xestión de banda entendemos que ademais debería ser tamén, hoxe falamos moito desto do reparto de competencias, unha competencia da Xunta de Goberno e, polo tanto, eu creo que na liña do anterior o pleno que pode facer é instar o Grupo de Goberno a elaborar ese proxecto de xestión de banda, non? Con todo, hai unha cuestión que tamén me gustaría pôr en riba da mesa. Eu creo que todo o que se ten montado alrededor desta polémica, con toda a sinceridade o digo, creo que flaco favor lle fai a propia banda, non? Eu creo que o que sí que é moi importante a ollos do conxunto da cidadanía é que a banda teña cada vez un papel desde unha perspectiva social moito máis importante como servicio público que é, non? E con sinceridade creo que ninguén dos da corporación, ninguén dos que estamos hoxe aquí ten unha vocación de extinguir a banda municipal de Santiago nin de prescindir da súa profesionalidade, non? Eu creo que sí que é importante a ollos do conxunto da opinión pública valorizar a función da banda como servicio social e, polo tanto, eu creo que esa é na liña na que habría que centrar os esforzos a futuro, non? Gracias, Rubén, por parte de María Antón. Grazas, alcalde. Eu primeiro, antes de nada, quixera plantexar ao Grupo Socialista si sería posible a votación por puntos desta moción, porque aí, mudaría un pouco o noso sentido do voto, non?
No pleno do pasado mes de febreiro, este grupo municipal do Partido Popular, preocupados por lo que estaba a acontecer na banda municipal de música, xa preguntamos sobre as medidas que tiña previsto adoptar o goberno municipal para facer fronte ás vacantes da banda. A resposta que entonces se nos deu por parte da Concelleira de Acción Cultural, pois a verdade que deixounos máis preocupados que antes, porque amosou descoñecemento e desinterese a partes iguais. Descoñecemento porque dixo e repetiu ante os medios de comunicación en días sucesivos en todas as súas intervencións que era imposible repoñer as vacantes pola Lei Montoro, sempre botándolle a culpa a outros. Vaisen converter nun clásico desta etapa de goberno. Pero xe vemos que tal afirmación non era veraz, porque os 3 instrumentos vacantes están contratados, eso sí, por un período de 2 meses e medio, xusto ata as vacacións de agosto. Eu espero que a señora concelleira xa este buscando unha solución para setembro. Desinterese porque suxeriu a precarización laboral da banda de música, propoñendo como solución coller estudantes en prácticas para cubrir esas vacantes. Señora concelleira, uns postos de persoal laboral que deben desempeñar profesionais, non estudantes, como xa se lle manifestou desde outros ámbitos, desde o propio Conservatorio Profesional de Música, que vos e vostedes acaban de levar unha moción para a súa ampliación. Formamos profesionais para convertelos en profesionais, non en bolseiros. E, señora concelleira, parece mentira que poidera vostede pensar por un minuto que será unha solución, porque esta proposta, partindo dunha persoa que ven do mundo profesional da cultura, é casi un insulto. En este momento de fragor da batalla, onde a banda pois aparece todo o día así e tamén nos xornais, chega a proposta do PSDG que debatimos hoxe. Eu, señor Reyes, teño que recoñecer que para poder preparar esta intervención tiven que acudir á páxina da UNESCO e á páxina do Ministerio de Educación, Cultura e Deporte para rectificar o que eu tiña entendido que era o concepto de ben de interese cultural inmaterial. E aprendí moitas cousas, entre outras, que en España existe un Plan Nacional de Salvagarda do Patrimonio Cultural Inmaterial, que curiosamente foi aprobado aquí en Compostela nun Consello de Patrimonio Histórico celebrado no ano 2010, para implementar, como vostede saberá, a Convención de Salvagarda de Patrimonio Inmaterial, que foi aprobada pola UNESCO e ratificada por España no ano 2006. Permítanme vostedes que abuse un pouco do tempo para ler a definición da Convención do que é patrimonio cultural inmaterial. Los usos, representaciones, expresiones, conocimientos y técnicas, junto con los instrumentos, objetos, artefactos y espacios culturales que les son inherentes, que las comunidades, los grupos y los individuos reconozcan como parte integrante de su patrimonio cultural. Este patrimonio cultural inmaterial que se transmite de generación en generación es recreado constantemente por las comunidades y los grupos en función de su entorno, su interacción con la naturaleza y su historia, infundiéndoles un sentimiento de identidad y continuidad. Y sigue. Determina características de lo que tiene que ser patrimonio cultural inmaterial. Debe estar interiorizado en individuos y en comunidades como parte de su identidad. Es compartido por los miembros de una colectividad. Está vivo y es dinámico. He transmitido e recreado. He transmitido xeralmente desde a infancia. He preservado tradicionalmente pola comunidade. Forma parte da memoria colectiva como unha realidade socialmente construída. Experimentado como vivencia, está interconectado coa dimensión material da cultura, está habitualmente contextualizado nun tempo e nun marco espacial, desenvólvese, experimentase en tempo presente, remite a biografía individual e a colectiva, está imbricado nas formas de vida, non admite copia, etc., etc. Realmente cree vostede que a Banda Municipal de Santiago de Compostela cumpre con estes requisitos? Porque ata onde eu sei, a Banda Profesional de Santiago está formada por persoal laboral da administración local e interpretan todo tipo de música, a que poderíamos pedir que se protexera por ser propia da nosa idiosincrasia, pero tamén a que concebimos como música clásica que interpreta a Banda de Santiago e a Banda de Pequín, se houbera. Mire, a sobreactuación non é a mellor maneira de apoiar unha causa, e menos cando é unha causa xusta, ou que consideramos xusta, porque perde toda credibilidade. E o peor, é a utilización política dun problema que afecta ao emprego persoal dun colectivo. Eu, cando vostede fixo na súa exposición esta idea de que as bandas tiñan que ter 66 músicos, supoño que non estaría a propoñer a ampliación da banda para que superase o colectivo da Real Filarmonía. A pesar disto,
do pasotismo do goberno, da sobreactuación do PSDG, este grupo municipal, que foi quen declarou a banda como servicio público prioritario, que foi quen duplicou o seu orzamento para poder iniciar esta nova andaina aperturista, para contratar invitados, para renovar o seu vestiario, para realizar promoción, que foi quen implicou a banda en outras actividades culturais da cidade, que foi quen fixo de ponte entre a banda e outros colectivos como as corais. Considera que efectivamente hai que elaborar un proxecto de xestión e promoción da Banda Municipal de Música e que corresponde a Compostela Aberta presentar unha folla de ruta para esta cuestión. Como ben dixo o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, o que deberíamos facer no pleno é instar ao grupo de goberno a facer este proxecto de xestión. Polo tanto, este grupo vai absterse na primeira e na segunda cuestión, perdón, vai votar en contra na primeira e na segunda cuestión e absterase na terceira. Nada máis, moitas grazas. María Rozas. Bueno, boas tardes, noites a todas e a todos. Creo que compre aclarar moitas cuestións de todo este proceso e de todo o que se dixo durante estas semanas. Compre porque moitas das cousas que se dixeron pois son polo menos incorrectas, non? En relación á moción presentada polo Partido Socialista, se ha aclarado que non é competencia municipal e que en tal caso temos que instar ao órgano competente, segundo di o informe da Secretaría. Simplemente quero facer unha pequena reflexión, facendo pois memoria, non? Fai un mes, ou menos dun mes, fai 3 semanas, nun pleno deste Concello, había unha proposta de Compostela Aberta, unha moción que propoñía instar ao Goberno Central para que se iniciara unha comisión de investigación polas vítimas do accidente do Albia. Recordo esta moción porque a proposta de instar ao Goberno Central, o Partido Socialista non apoiou esa parte da proposta para que se fixera unha comisión de investigación para que as familias desas vítimas pois tiveran a oportunidade de coñecer a verdade, e non apoiou esa proposta de instar, justificando de que non era competencia municipal. Bueno, non sei, hai cousas que non cadran, non? Que por lo menos son incoherentes. En relación ao punto 2 da moción, a verdade é que xa se me adiantou o voceiro do Bloque Nacionalista, penso que o Partido Socialista pois debería reflexionar un pouco máis as súas mocións e traballaras un pouco máis as súas mocións e propostas antes de presentalas, non? Non existe unha vacante de fagot, non existe. Non existe agora, pero non existiu nunca. De feito, así o recolle pois un informe realizado polo Departamento de Persoal a petición do director da Banda de Música do ano 2014. Este informe di, leo literalmente, o posto de fagot e contrabaixo non existe, polo que a non existencia deste posto só permite contratación a través de contratación por programas temporais, non? Que é o que está a facer Compostela Aberta, igual que fixo o goberno anterior. María Antón, por favor, que solucións propuso o goberno anterior cando vostede era concelleira? Pois exactamente as mesmas que está a facer Compostela Aberta, porque o marco legal é o que é, non se pode modificar, non? Entonces, fago memoria, porque aquí a memoria de verdade penso que algúns concelleiros teñen que tomar vitaminas. Fago memoria e leo as contratacións que houbo durante o seu mandato. Contratacións que algunhas son por días, non por meses, non por 2 meses e medio, por días. Un momentiño, que o teño por aquí. Contratación do BOE Corno Inglés do 3 de xuño do 2014 ao 12 de xuño do 2014. 9 días, cando vostede era concelleira. Contratación de percusión no 2015, de 3 de xuño do 2015 ao 6 de xuño do 2015, 3 días. Do 22 de xullo do 2015 ao 23 de xullo do 2015, un día. Se revisamos, sumamos as contratacións por programa que se fixeron durante o seu tempo de concelleira e sumamos as que fixemos nós durante o noso tempo de concelleira, non hai diferencia, señor Antón, non o hai. Así que, por favor, as leccións de suficiencia a Concelleira de Acción Cultural creo que están fora de lugar, sobre todo porque a Concelleira de Acción Cultural en todo momento
fixo e tramitou as peticións de persoal que lle pasaron dende o seu departamento, pero atopouse pois ca Lei Montoro, ca súa Lei Montoro, ca do Partido Popular, atopouse que tiñan un problema para cubrir plazas e pois adoptou unha proposta temporal de contratación, non? Ademais, tendo en conta que lamentablemente non é só a banda de música no Concello de Santiago que ten déficit de persoal, non o é. O galla solo fora a banda de música, solo fora que o Concello de Santiago necesita 3 funcionarios da banda de música, pero a realidade é que nos últimos anos, onde ustedes gobernaron, por culpa da Lei Montoro, amortizáronse e suprimíronse máis de 60 prazas, en bombeiros, en policía, en brigada de vías e obras. Algúns departamentos non perderon 3 prazas, perderon 10. Entonces, creo que realmente deberíamos facer unha reflexión dos términos nos que se propón esta moción. Deberíamos reconsiderar, e así o pido de verdade, que se reconsidere como está proposta esta moción, porque non é un problema da banda de música, é un problema do Concello de Santiago de falta de persoal. Bueno, non só do Concello de Santiago, é un problema do desmantelamento das administracións públicas, da sanidade, da educación. Entonces, penso que deberíamos reconsideralo e sacamos de aquí pois, unha declaración unánime instando ao Goberno Central de que adopte outro mecanismo de vacantes para as administracións públicas, de que quita a tasa de reposición. A banda de música é un servizo prioritario, certo, o declarou o Partido Popular, servizo prioritario no 2014, sí, como a maioría dos servizos deste Concello. A maioría están declarados como servizos prioritarios aqueles que non están xa establecidos pola lei. Isto pode dar máis información ao Partido Popular porque foron quen os declararon os servizos prioritarios, non? Pero o certo é que o fixeron con un objetivo, co mesmo que todos faríamos probablemente. O que pasa que non deixa de ser pois sorprendente que o faga o Partido Popular. O objetivo foi puentear a Lei Montoro, permitir contratación no Concello que, segundo a legislación Montoro, non sería posible. E non sería posible porque a legislación Montoro di cales son os servizos esenciales. Declárase servizo prioritario a banda de música, entón podese facer contratacións por programa ou o 50%, no caso da oferta do 2016, o 50% das xubilacións que houbo no 2015. O 50%, señores e señoras de corporación. No 2015 houve unha xubilación de músico, unha. Estou segura que non están a propoñer que contratáramos na xa tasa de reposición en ese cadro de persoal e oferta de emprego a metade dun músico. Estou segura, non? Eu penso de verdade que, bueno, ás veces hai cousas que son necesarias, pois unha unanimidade, unha unión política, cousas que deben de deixarse de lado os intereses partidarios e, sobre todo, que debemos actuar pois, con coherencia política e con responsabilidade. E digo de coherencia porque é moi curioso que esta moción, xa o dixo o voceiro do Bloque Nacionalista, a presente o Partido Socialista cando, primeiro, no 2013, amortizou prazas de músico. 4 prazas, teño por aquí o informe. 4 prazas de músico amortizadas no 2003, cando non había unha lei Montoro, cando non había unha legislación que lle obrigaba a amortizar prazas de músico. As amortizou porque quiso. Entonces, agora, sendo coñecedores, que sei que son coñecedores, porque os teño en boa estima profesional, sendo coñecedores do marco legal que hai, sendo coñecedores de que a única opción que hai é unha contratación por programa de forma temporal, que fan esta utilización, esta demagoxia, en certa forma, sendo coñecedores, ademais, que as necesidades do Concello en persoal non son só da banda de música, pois, de verdade, o sinto, pero non me parece de recibo, non? Criticouse a Compostela Aberta por moitas cousas, criticouse por cousas que, ademais, teñen unha resposta técnica, non? E así están recollidos nos informes técnicos. Criticouse a pesar de que a bolsa na que se fai a contratación por programas, a bolsa orzamentaria, incrementámola para poder contratar máis persoas por programa, para, bueno, buscar unha solución a esta sangría que está a acontecer no Concello, non? Pola legislación estatal. Non quero engadir moito máis, pero simplemente decir que eu penso que hai que reconsiderar, e así vos convido a que reconsidere esa moción, a que reconsidere esa postura e que saiamos de aquí con unha declaración institucional en contra da actual legislación que impide contratar persoal ás administracións públicas e que está sendo unha sangría para o Concello,
para a sanidade, a educación en moitas administracións. Mais nada. Gracias, María. Segunda quenda, Paco. Moitas grazas, señor alcalde. Imos por partes. Bueno, primeiro que hai que decir é que efectivamente, claro que temos outras necesidades, bombeiros, policía local, servicios sociais, que están declarados mesmo polo goberno, neste caso concreto do Estado, na lei de orzamentos xerais, pois como servizos esenciais. Por lo tanto, se poden contratar, están incluídos nesta posibilidade de contratación. E máis, existe un informe da Federación Española de Municipios e de Provincias onde di claramente que o concepto de necesidades urxentes e inaplazables pode ser determinado polo Concello. Claro que non pode facer o Concello dicir que absolutamente todos os servizos son urxentes e inaplazables, pero sí que pode determinar que bombeiros, que policía local, que servizos sociais o sexan. Por lo tanto, iso é unha cuestión. Con respecto ao tema do fagot, pues mire, sinceramente, o primeiro que hai que decir é que existen prazas de música, neste caso dúas de trompa, polo tanto unha se pode mudar a relación de postos de traballo, obviamente, chegando a unha negociación cos sindicatos, obviamente, pero se pode mudar, ou senón que vai decir, señora concelleira, que Compostela Aberta non vai modificar en absoluto a relación de postos de traballo, pois tomamos nota e que conste en acta. Con respecto a se é necesaria ou non é necesaria, pois mire, eu volvo unha vez máis a facer a referencia a Maisquiles, músico, compositor, director, que ten publicado que o que ten que ser unha banda de concerto profesional ten que incluir 3 oboes, 2 fagots e un contrafagot. É o que din os expertos. Eu recoñece que nese sentido non o sou, pero é o que din os expertos. Con respecto a cuestións comentadas pola concelleira do Partido Popular, a mí sorpréndeme que faga vostede unha referencia a un acordo internacional, pero, sin embargo, non fai ninguna referencia ao artigo 2, as letras B e I da Lei 10/2015 do 26 de maio para a salvaguarda do patrimonio cultural inmaterial, onde recolle que serían declarados bens de interese cultural inmaterial as artes de espectáculo e as manifestacións sonoras de música, de danza tradicional. Por lo tanto, cabería tradicional. Quere decir que determinadas obras que está a plantexar que está a expoñer e a representar a banda non son tradicionais. Por lo tanto, sí que cabería, do mesmo xeito que cabería tamén no artigo 9.3 letra A o punto 4 da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. Por lo tanto, sí que se podería facer. Que vostedes entendan que a Banda Municipal de Santiago de Compostela non é merecente de que se faga o mesmo que se fixo en Valencia con respecto a sociedades musicais, que, como saben, é unha mistura de bandas municipais e de escolas de músicas municipais. Eso é outro asunto. Esa é unha decisión que teñen vostedes e que eu a respecto. Mire, eu recoñezo que non sou moi bo pois en nada, nin en dereito, nin en económicas, pero bueno, o que si aprendín é que 33 músicos máis 3 máis suman 36, non 66, non máis que a Orquesta Filarmónica de Galicia. 33 máis 3 son 36. Ata aí eu son capaz de chegar. A lo mellor vostede é quen de ir moito máis longe, non? Mire, é certo o que di a concelleira de Compostela Aberta con respecto ao problema da taxa de reposición e con respecto á Lei Montoro. Nós temos aquí aprobado, antes de que Compostela Aberta chegara mesmo á corporación, pois moitas mocións e proposicións nas que nós mesmos plantexábamos precisamente instar o Estado a mudalo. Pero unha cousa iso e outra cousa claramente é a resolución dun problema dentro do marco legal. E mire, cando vostede fala de coherencia, cando se plantexou primeiramente o problema dos 3 músicos da banda de música, a proposta de Compostela Aberta efectivamente foi que se ia a facer un convenio ca Escola Municipal de Música e co Conservatorio para que uns becarios, uns estudiantes, poderan ocupar eses postos. Despois recoñeceron que efectivamente o que se podía facer era unha contratación laboral, por certo, non solamente por obra de servicio determinado, tamén por acumulación de tarefas. Posteriormente, sí, pregúntelle o servizo de persoal e lle dirán se é así ou non. Segundo, cando nos plantexamos a existencia das 3 prazas de músicos na relación de postos de traballo, vostedes o negaron.
E as últimas declaracións son que efectivamente existen, se poderían cubrir interinamente porque así o permite a lei, pero que vostedes están pensando na oferta pública de emprego e que, polo tanto, non ten sentido ocupalas porque están pendentes unha oferta pública de emprego. Precisamente, a cobertura por interinidade é permisible precisamente para despois facer unha oferta pública de emprego. Calqueira se vai quedar no posto de funcionario despois de pasar unha oposición. Polo tanto, eu insisto, o marco legal existe, o único que falte é a vontade política. O que seguimos vendo neste pleno é que o que sigue faltando con respecto á Banda Municipal de Música Profesional de Santiago é esa vontade política. Rubén. María Antón. Grazas. Empezamos por a última intervención do señor Reyes. Mire, non tergiversa as miñas verbas, porque ninguén apoiou máis a banda municipal que este grupo do PPDG na acción de goberno. E, ademais, eu escoito con moita atención cando vostede fala, cando intervén. Entón, cando falábamos do número, foi na súa intervención dixo e citou a un experto donde dixo que el recomendaba que unha banda tiña que ter alo menos 66 músicos. Era aí, non? Estamos de acordo? Vale, pois eso... No, por eso eu dixen, espero que non sexa petición... Sí, espero que non sexa petición dos... No, eu engadín, espero que non sexa petición do señor Reyes. Pero non interrumpan a intervención da concelleira. Siga, María Antón. Nada, simplemente era facer esa puntualización. O que eu decía na miña exposición era que eu esperaba que non, efectivamente, non quixese estirar o chicle a ver se chegábamos aos 66 euros, porque como se quere facer aí, pues non era moi tal. Non vou entrar no artigo 321/B5J porque está claro, señor Reyes, que isto, a banda, non a interpretación da música, a banda en sí, son funcionarios. Declaramos patrimonio material aos funcionarios. Bueno, vale, pois ben, estamos de acordo. A señora Rozas tampouco, eu escoito con atención ao señor Reyes, pero a señora Rozas non me escoita con atención a min, entonces di que eu afeo ao comportamento da señora concelleira, e non é certo, porque eu non critiquei, eu non critiquei que contratase, todo o contrario, eu dixen que a señora concelleira dixera por activa, pasiva e perifrásica que non se podía contratar pola lei Montoro, e resulta que sí, que a lei Montoro permite a contratación saltando por 3 metros, 5 metros, 25 metros, os que vostedes queran. Que o fixemos nós? Claro que sí, como farán os que nos precederán a vostedes e a nós. E, ademais, os exemplos que puxo concretamente de si contratamos por 3 días, 4 días, 5 días, foron do período onde xa estaban vostedes, pero eu tampouco vou entrar neso porque nós tamén contratábamos así. A súa compañeira lle explicará que ás veces nas bandas hai reforzos, que ás veces nas bandas hai xente que non toca un instrumento concreto, por exemplo, corno inglés, en que entón se contrata por un período curto, que é o programa e o servizo que fan nese momento. Pero tampouco vou a entrar ahora aí. Vostedes deben decidir, evidentemente, que prazas deben cubrir, a que queren destinar os orzamentos desa bolsa. Son vostedes, non somos nós. Nos poñemos en riba da mesa unha realidade que non é a que puxéramos nós, é que a puxeron vostedes mesmos ao falar tanto da banda. Simplemente, sí, ao falar tanto da banda. Entón, ao falar tanto da banda, pois o resultado é este. Non había un problema ata que vostedes crearon ese problema. Non simplemente o que queremos decir aquí é que nos parece pois que a proposta do señor Reyes é pois excesiva porque quiso ser o máis abanderado da banda e paseuse de frenada, simplemente. En ese sentido, pois poñíamos en riba das cuestións tanto da actuación do PSDG como do grupo de goberno, nada máis. Sí, vas a intervenir, María. Entendo que vai a ceder a votación por separado dos puntos, señor Reyes. Sí. María Roza, segunda quenda. Vale, de forma moi breve para aclarar algunhas cuestións. Gracias que temos streaming. Eu non sei, ves ao streaming, está en YouTube, señor Antón, cando poda, porque o dixo moi claramente, dixo, a banda de música solo se contrata durante 2 meses e medio. Eu puse exemplos de cando vostede foi concelleira, que non foron 2 meses e medio. 3 de suño do 2014, non estábamos, eu estaba moi tranquilamente na miña casa. Así que ves ao streaming e ves ao que comentou. A min
Resultame moi sorprendente, de verdade, a incapacidade que teñen de facer autocrítica. Resultame moi sorprendente. Búscanse excusas onde non as hai. Bueno, sí, non existía a Plaza de Fagot, pero a concelleira pode modificar a RPT. Moitas gracias, señor Reyes. Sei perfectamente que procedementos teño dende o proceso de organización da administración, pero non é o que decía a súa moción. Entón, quere buscar excusas? Búsqueas. Eu penso que quedaría moito mellor que recoñeza os erros, non? Tamén gustaríame coñecer por parte do Partido Socialista, xa que é o que presenta a moción e o que acaba de comentalo, que non todos os servizos deste Concello podense declarar prioritarios. A min gustaríame coñecer que prioridades poñería o Partido Socialista. A banda de música sí, instalacións deportivas non, a banda de música sí, non sei, calquer outro servizos sociais non. Bueno, a ver, sexamos serios. De verdade, sexamos coherentes políticamente, sobre todo non fagamos cuestións de cousas que son incuestionables. Non todo vale na política, non todo vale. Creo que neste proceso de debate sobre o futuro da banda de música houve moitas cousas que non se podían facer, moitas declaracións que se dixeron que eran incorrectas, conscientemente se dixeron de que eran sabendo que eran incorrectas, non sabendo realmente que procedementos tiña o Concello. Eu sabía, señor Reyes, porque aquí todos e sabemos que se foi informou. Xa non digo que soubera de antes, sei que se informou, non polo departamento técnico. Entonces, pedirlle a Compostela Aberta cousas que non fixeron anteriores gobernos, cousas que saben que o marco legal non permite, e ademais facer demagoxia barata con toda esta situación que ten de fondo unha situación moi triste e moi lamentable de déficit de persoal do Concello, como decía antes, de moitas administracións. É unha situación ademais que se non se modifica a nivel estatal, pois eu estou convencida que o suicidio deste Concello ou de moitas outras administracións, non? Así que repito a miña petición inicial: unámonos e fagamos unha declaración institucional para que se modifique a lei estatal, porque non é un problema da banda de música, senón nin deste goberno, nin de Compostela Aberta, senón que é un problema dunha tasa de reposición que nos está afogando. Máis nada. Bueno, imos a someter as votacións como fixo a solicitude do Partido Popular por separado. O noso voto vai a ser o da abstención, deixando claro que entendemos que a competencia dos acordos que aquí se plantexan no punto 1 evidentemente lle corresponde á Xunta e en todo caso a petición municipal, a alcaldía, e o punto 2 ou 3 a un proceso a realizar na Xunta de Goberno e sometemos, señor secretario. O punto en quedaría que o pleno inste o señor alcalde para que solicite da Xunta de Galicia a declaración da banda municipal de música como ben de interés cultural. Votos? Votos? Si PSOE? Non? Abstención? Abstención o resto. Entonces a primeira queda aprobada. Repito, por favor, si PSOE e abstención o resto, a moción, queda ese punto primeiro, queda aprobada. Punto 2, quedaría redactado da seguinte maneira: que o Pleno inste a Xunta de Goberno Local a cobertura inmediata, outro non cambia, pola vía de interinidade a 3 plazas vacantes do BOE, Fagoz e Trompa, tal como figura na RPT, e tendo en conta que a banda municipal de música foi declarada de servicio preferente polo Goberno Municipal en febrero de 2014. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? O resto, este punto 2 tamén quedaría aprobado. E o 3 quedaría que o Pleno inste a Xunta do Goberno Local a elaboración e aprobación dun proxecto de xestión da banda municipal. Votos a favor? PSOE, PP. Abstención? Compostela Aberta.
Co que tamén quedaría aprobado este punto. Pasamos a moción número 7 do Partido Socialista en relación coa situación da Universidade de Santiago. Se fan defensa. Sí, gracias, señor alcalde. Pois vou tentar de ser breve, pero precisamente un dos problemas da Lei Montoro tamén nos trae a colación na situación actual das universidades en España, particularmente do que nos interesa, a Universidade de Santiago de Compostela, e de maneira moi particular a Facultade de Medicina, que ten precisamente nestes momentos pois un profesorado moi embellecido. Está, obviamente, a padecer estes últimos anos e os 5 anos que lle quedan toda unha serie de xubilacións que dificilmente se van poder cubrir cas limitacións orzamentarias e cas limitacións que se plantexan. Ese é un dos problemas graves para a nosa Facultade de Medicina, porque o certo é que precisamente nos criticamos moito un convenio que se firmou concretamente entre a propia Universidade e a Xunta de Galicia, na que non se cubría a posibilidade de que as outras universidades do sistema universitario galego poideran desenvolver o ciclo clínico en medicina. Sin renunciaban á facultade, pero non ao ciclo clínico. Por lo tanto, un dos problemas que pode ter a Facultade de Medicina en Santiago é que precisamente o estrangulamento do cuadro de profesores facilite a xeración dos ciclos clínicos das outras dúas universidades do sistema universitario galego. Isto o ten posto de manifesto tanto o decano da Facultade de Medicina, unas declaracións hai pouco, como obviamente os representantes sindicais do profesorado, o personal mesmo da Administración e Servizos, e tamén os estudiantes a través do Consello de Representantes que teñen denunciado estes recortes. Por lo tanto, nos entendemos que unha institución que é imprescindible para o desenvolvemento da nosa cidade e do noso país non pode estar sometida a esta situación de estrangulamento do persoal. Por lo tanto, nos o que plantexamos é a aprobación do seguinte, que instar ao Goberno do Estado a eliminar ou, en todo caso, incrementar significativamente a porcentaxe de reposición e de contratación para asegurar a estabilización e promoción do persoal docente e investigador. Instar ao Goberno do Estado e a Xunta de Galicia a incorporar a promoción interna do persoal docente e investigador na universidade do mesmo xeito que se ten feito cos organismos públicos de investigación como o CSIC. Instar a Xunta de Galicia para que as prazas dos concursos a profesores titulares e profesores contratados doutores ao que optan profesores contratados e investigadores que xa son profesores da Universidade de Santiago de Compostela, en particular os pertencentes á Facultade de Medicina, non contabilicen a taxa de reposición por non ser emprego novo e non incrementar o persoal. Incluir no convenio colectivo do persoal docente e investigador das Universidades de Galicia aos profesores acreditados como contratados doutores, permitindo a transformación automática do seu contrato, e trasladar estes acordos, obviamente, á Xunta de Galicia, así como comunicalos ao Consello Social da Universidade, rectorado e representantes sindicais e de estudiantes da Universidade. Moitas grazas. Gracias, Paco. Rubén, agora ti. Sí, estando de acordo coan moitas das cuestións xerais, non, que se formulan na moción, a verdade que nos extraña este referirse de maneira tan explícita a esta reclamación únicamente a medicina. O certo é que absolutamente todo o que aparece aí é para o conxunto da universidade. O envellecemento dos cadros de persoal non é só medicina, vamos, podíamos ir unha por unha, a Universidade Galega, desde logo, a Universidade de Santiago, vamos. Tamén falta de persoal novo para que sexa relevo xeracional, xente que está próxima a xubilación e que sabemos, vamos, que vai pasar, non? E iso está facendo, ademais, que as condicións laborais do conxunto do profesorado, do cadro docente, sexan cada vez peores, unha ruptura clara do proceso de formación do persoal investigador, que é realmente o grave. Entón, non entendemos, sobre todo, bueno, parecíanos bastante ben como estaban explicitados finalmente os puntos dos acordos, aínda que non entendemos o de poñer en particular as pertencentes á Facultade de Medicina, sería unha cuestión para o xeral. Gustaríanos neste caso, por tanto, tamén que se permitise votar por puntos, porque o punto 4, desde logo, tal e como está redactado,
bueno, non sei se o que se refire, polo menos é confuso, porque se o que se refire a facer unha transformación a contratados, contratadas laborais de todas as persoas que teñan acreditación, iso parece absolutamente imposible de realizar. Outra cousa sería, claro, se se fai o anterior, pois, claro, o que se podría facer é autorizar a que se creen novas prazas, logo facer un concurso e reconverter, e xa sabemos que o problema gordo está na taxa de reposición, nese tapón que se está facendo aí, e que está facendo que toda unha xeración de persoal investigador teña que ir fora do país, que non poida continuar desenvolvendo aquí a súa carreira, non? Entendo tamén que algunhas das cuestións da moción pois están feitas desde unha perspectiva pois case sindical, pero está ben, non, que o Concello de Santiago tome posicións a este respecto, porque é certo que o Concello de Santiago a relación que ten coa universidade é moi forte, e está ben tamén que tome conciencia o conxunto, creo eu, da veciñanza de Santiago dos problemas gravísimos que está sufrindo a universidade e do que está acontecendo ali. Así que pediríamos votar por puntos. En principio a posición do bloque sería, esperaremos a escoitar a todo o mundo, por suposto, pero sería votar que sí, voto favorável a todos os puntos e absternos no punto cuarto tal e como está redactado. Gracias, Goretti. Por parte do Partido Popular, sí. Sí, gracias, alcalde. Boas noites. Para comenzar a miña intervención farei unha referencia breve a alguna das cuestións recollidas na exposición de motivos de intervención do voceiro do Partido Socialista. Xa que sí, está claro que estes anos estivemos a sufrir unha serie de axustes orzamentarios, non só na universidade, sino en todas as administracións públicas. Por qué? Porque se produce un proceso de crise económica brutal, con unha caída moi forte dos ingresos e un forte aumento do gasto en determinadas partidas para cubrir as necesidades sociais e para manter o estado de benestar no país. É certo, as universidades se viron afectadas, non tanto como parece. Houve moitas adopcións tamén da propia universidade que afectaron a súa estabilidade. Neste intre, acaba de firmarse, acaba de elaborarse un novo plan de financiación universitaria para o período 2016-2020, que blinda un marco de financiamento suficiente para as universidades galegas nos vindeiros 5 anos. Plan valorado positivamente polos rectores, plan que foi asinado tamén polos 3 rectores. Ademais, os criterios de reparto deste plan, en especial os indicadores baseados en resultados, benefician claramente a Universidade de Santiago de Compostela, co que va a obter máis de 44% de reparto deses fondos. Porque, ademais, nestes momentos non podemos falar de recortes cando a Universidade de Santiago neste orzamento incrementa nun 10% con respecto ao ano pasado, un 10% de orzamento máis no ano 2016, por lo tanto estamos en un período expansivo de orzamentario. Ademais, a Facultade de Medicina, en concreto, xa asinou o protocolo para a construción do novo edificio. Este ano se financia a elaboración do concurso de ideas para o deseño da nova facultade, que afecta ademais a outros centros actuais, como xa se sabe. Dentro da exposición de motivos, dentro do escrito presentado, tamén se fala da disminución do número de bolsas para os estudantes galegos, cando só en bolsas de ministerios, no curso 2014-15, foron 17.640 estudantes galegos que disfrutaron destas bolsas, perto do 20% dos alumnos, 28%. Se comparamos co último ano, 2008-2009, comento da crise, eran 15.601 estudantes, representando o 23% do total. Pero que estamos a falar dun período no que o número de estudantes na Universidade Galega disminúe. Aumentan as bolsas, disminúen os estudantes, por lo tanto non se pode decir que hai un recorte nas bolsas. Ademais, a Xunta de Galicia tamén foi mellorando a dotación de bolsas propias para complementar aqueles estudantes que non daban o nivel académico que fixaba o Ministerio e darles así unha oportunidade de estudo en función dos seus recursos económicos, cunha dotación orzamentaria que sempre queda aberta, de forma que, se non chega, se pode aumentar a través dunha ampliación de crédito na Consellería. Queda desa forma establecido nos orzamentos da comunidade. Xa digo, todo isto dentro de un marco de restricción orzamentario moi importante. Bueno, no que respecta aos puntos concretos da moción, primeiro, a taxa de reposición do profesorado no ano 2016 xa é do 100%.
estamos no sistema educativo e pode achegarse a universidade esa taxa de reposición do 100%. Xa estamos en situación de que toda a vacante se podería cubrir se a universidade pode facelo. Ademais, a taxa de reposición xa non está a incluir as taxas de promoción interna. Falo de promoción, por exemplo, un titular a catedrático, porque no caso de contratado doctor o sacar directamente as plazas de titular o contratado doctor, estamos falando de outra cosa distinta, hai que matizar. Hai reposición en algún caso, en outros casos son plazas novas de profesorado. Por lo tanto, no punto 3 da moción, sí que hai que computar na taxa de reposición moitas das plazas que se están xerando. De feito, na última OPE, a maior parte da dotación de plazas que se fai, que a Universidade aproba no Consello de Goberno, son plazas novas. Son investigadores que se están a estabilizar. Non, a taxa de reposición non se está aplicando de forma, se subila un profesor de medicina, unha profesora de medicina, ese establece unha reposición desa praza. Non, a mellor esa praza de medicina ou de organización e dirección de empresas ou de economía cuantitativa vai para cubrir a estabilización dun investigador que está no departamento de física química e que está ocupando esa taxa de reposición por cima de unha praza nova. Pero é un tema da política universitaria, da nosa universidade, é un tema de negociación sindical e dun acordo de Consello de Goberno. Eu podo estar ou non de acordo, non é unha cuestión deste pleno, porque aquí non estou como profesora ni como membro do Consello Universitario, estou como concelleira do Partido Popular e, por lo tanto, eso omito, a miña opinión con respecto a este tema. Pero é certo que aquí estamos a facer unha moción que atenta ao que a mesa de negociación sindical da USC e que atenta aos propios acordos que se adoitan, xa digo, no Consello de Goberno da Universidade. Penso, por último, no punto cuarto, o que se está a propoñer é totalmente ilegal. A acreditación a contrato de autor ou a calquera outra figura de profesorado non é máis que o resultado da avaliación do currículum da persoa, que non garante unha praza en ninguna universidade. O acceso a prazas de profesorado son sempre a través do concurso público ou de oposición, onde calquera, acreditado, acreditada, que cumpra cos requisitos da praza convocada, pode concursar a mesma, nun procedimento que ten que garantir sempre os principios constitucionais de publicidade, mérito e capacidade. Por lo tanto, non se pode aprobar unha transformación directa dun investigador que está acreditado para contratado autor como profesor contratado autor. Ademais, habería que analizar en calquer caso as necesidades dos departamentos, porque temos unha casuística elevadísima, departamentos excedentarios, departamentos deficitarios. Porque penso que esta moción non se sostén. Pode haber algunhas cousas onde podemos compartir unha necesidade de establecer un plan de promoción, pero plan de promoción, non todo o mundo, en calquer circunstancia e en calquera caso. Pero lo que non estou de acordo é presentar unha moción que penso que atenta sobre a autonomía universitaria e sobre as decisións de órganos colexiados da universidade. Porque, ademais, penso que, se non teño malas referencias, o reitor incluso solicitou a súa retirada ou a modificación, porque ten un elevado grado de inexactitude, por lo tanto, este grupo municipal imos a votar en contra da moción presentada. Moitas grazas. Sí, moi boas noites xa, señor alcalde, compañeros e compañeras da corporación. Respecto á moción do Grupo Socialista e en relación ao apoio da Universidade de Santiago de Compostela para a estabilización e a promoción do persoal docente e investigador, dende Compostela Aberta, dende o Grupo de Goberno, concordamos e imos a sumarnos a esta moción, pero facendo tamén algunhas consideracións críticas respecto a algúns aspectos. Concordamos e sumámonos a instar ao Goberno do Estado e a Xunta de Galicia na mellora das condicións, efectivamente, do financiamento da USC. E lembramos que as severas medidas de reducción de gasto público, así como as modificacións legislativas levadas a cabo polo Partido Popular, trouxeron, como saben, un recortes en precedentes nos dereitos sociais e importantes retrocesos nas administracións locais, nas administracións autonómicas e tamén, por suposto, nas universidades públicas. Por outra banda, hai que lembrar que a reducidísima taxa de reposición de efectivos impide non só a oferta de novos servicios propios
dunha sociedade avanzada no social, comprometida no social, senón tamén nunha aposta no mero mantemento dos servicios existentes co nivel de prestacións actuais neste momento. Tamén na universidades a reducidísima taxa de reposición ata o momento impide esas garantías. Tras o velo da crise económica e das medidas anticrise do PP, prodúcese unha limitación importante ou extrema, moitas veces, da autonomía financeira das universidades e das políticas e os recursos dirixidos ao sistema universitario. A xeración de coñecemento por parte da universidade, a súa aplicación ao sistema productivo e ao empleo das persoas graduadas universitarias non é posible se non revertimos este tipo de políticas. Pero remitíndonos de maneira máis específica á moción e á solicitude respecto ao PDI, facer dúas indicacións. Unha, un pouco en concordancia coas consideracións feitas tamén pola representante do partido do Bloque Nacionalista. Hai que decir que nos últimos tempos, especialmente nos últimos anos, as carreiras docentes e investigadoras das universidades e da Universidade Galega son carreiras muitísimo máis longas e máis precarizadas do que foron en décadas anteriores. Son moi poucas as persoas con grandes currículos e con grandes vocacións docentes que poden consolidar a súa praza nin siquiera cando obteñen unha idade madura e consolidada na súa carreira como poden ser os 40 anos. Son carreiras moi precarizadas precisamente por estas medidas e por outros modelos de universidade. Dito eso, e sobre as consideracións que o Partido Socialista fai en relación á Facultade de Medicina, teño que insistir, igualmente que fixo a compañeira Goretti San Martín, que non entendo por que hai que facer unha distinción tan específica, unha sinalización tan clara sobre a Facultade de Medicina. Entendo, estou segura de que todos os compañeros e compañeras da corporación consideran a universidade no seu conxunto como un motor fundamental tamén do desenvolvemento económico local da cidade. E, polo tanto, cando falamos da reducción da taxa de reposición, é unha reducción que afecta ao conxunto das facultades, ao conxunto da universidade. Non temos máis que lembrar as últimas movilizacións tamén da Facultade de Filosofía, precisamente por estes problemas respecto á falta de profesorado. Polo tanto, entendemos que esta moción debería acompañar unha solicitude destes recursos de estabilización para o PDI o conxunto da universidade. E entrando xa para finalizar nos puntos que se suliña nesta solicitude, nesta moción, que son 5, tamén concordamos na necesidade de que deberíamos tal vez votalos por puntos, porque a nós tamén nos supón grandes dificultades de asunción o punto 4. Entendemos que o punto 4 non é factible, no sentido de que o feito mesmo de que todo o profesorado, profesoras e profesores que obteñan a acreditación de contratados de autores non poden automáticamente adquirir esa praza. Por lo tanto, sumámonos a esa petición. No resto das peticións apoiamos a moción. Moitas grazas. Señor Paco Reyes, non sei se vai permitir a votación por puntos ou non, sí, moi ben, segunda quenda. Pois varias consideracións. Primeiro, teñen razón con respecto a que as dificultades dos claustros de profesores das diferentes facultades existen e, polo tanto, por iso, fundamentalmente, as propostas de acordo pois fan referencia á universidade no seu conxunto. É certo que no punto 3 decimos en particular as pertencentes á Facultade de Medicina, pero non en exclusiva. Por que facemos esa referencia á Facultade de Medicina? Porque é certo que si ben o envellecemento e os problemas de profesorado afectan a todas as facultades, é particularmente gravoso para o claustro de profesores da Facultade de Medicina, fundamentalmente pola súa bioloxía, é dicir, pola idade media que teñen os profesores concretamente en Medicina, simplemente por iso, pero nos entendemos que a proposta é no conxunto para todos. No punto 4, o que se teñen referido os tres grupos, pois claramente o que existe é unha clara confusión froito da súa redacción. Porque claramente o que decimos é permitindo a transformación automática do seu contrato. Polo tanto, non pretendemos que sexan aqueles profesores acreditados que pasen a titulares, sino naqueles profesores
contratados doutores que teñen contrato e que están acreditados como titulares, que podan pasar automáticamente. Por que? Porque iso vai ser máis barato para a propia universidade, porque non se paga a seguridade social. Por lo tanto, ese é o obxectivo e o contido. É certo, neste caso concreto que decía a concelleira do Bloque Nacionalista Galego, que é unha posición moi sindical nesta proposta, é certo. O asumimos e así o quixemos facer. O voto por puntos para os tres grupos, dende logo, sí. Con respecto ao Partido Popular, facer algunhas consideracións. Claro, facer sempre referencia a que os recurtes veñen como consecuencia dunha crise económica e que tiñan que salvar, pois, en base a eses recurtes o estado do benestar. Bueno, é difícil explicalo cando no 2011, a finais do 2011, a débeda do Estado era o 65% do PIB e despois de todos estes 4 anos de recurtes a débeda do Estado é do máis do 100% do PIB. Iso é o primeiro que hai que explicar. Ou como, por exemplo, o porcentaxe de deuda sobre o PIB autonómico tense prácticamente triplicado dende 2009, despois de todos os recurtes que houve nesta comunidade autónoma. É dicir, haberá que explicar iso. Con respecto o tema de que o 44% da nova financiación vai á Universidade de Santiago de Compostela, home, hai que decir que o 56% dos fondos externos para investigación, é dicir, que non dependen da Xunta de Galicia, os consigue a Universidade de Santiago de Compostela, o 56%, e soamente a Xunta nos dá o 44% a nosa universidade, non? Home, que o compromiso de estabilización dos investigadores Ramón e Cajal se faga a costa das prazas dos outros profesores, é sobre verdade que sí que nos non imos a apoialo. Por lo tanto, insisto, as explicacións claras son con respecto ao punto 4, que é máis barata a conversión dos contratos e que, por suposto, nos estamos dispostos a que se faga votación por puntos separados. Algo que engadir, Goretti? Algo que engadir, Maite? Nada, brevemente, non vou a poñerme aquí a dar clases de economía, evidentemente. Só ni tampouco, ni tan siquiera a que a hora de falar de centros en concreto, de departamentos ou de investigadores, se coñezan os datos de departamentos e centros, porque os datos son totalmente desiguais. E sí que é certo que se está utilizando a taxa de reposición de algúns centros para outros, pero, xa digo, non é o debate. O que sí é debate é decir que se poda pasar de contratado doutor a titular da universidade como transformación de praza. O titular da universidade ten que pasar unha oposición convocada no boletín oficial do Estado. Son prazas de titular, non son contratacións, e ten que pasar, por lo tanto, polo procedimento despois de ser acreditada a persoa, e ten que haber concurrencia, ten que haber tal, o sea, pode vir ou pode sacar o profesor de aquí ou o profesor de fora, por eso non pode haber unha transformación. Por iso, tamén incorrecto totalmente o punto 2, que non me parei moito, o tema da equiparación coas OPIs. De acordo, son totalmente figuras distintas. Nada máis. Moitas grazas. Gracias, Maite. Marta, algo que engadir? Pois pasamos a someter a votación os puntos. Creo que non fai falta que lle vaya dando lectura a todos, secretario. Vamos punto a punto e imos votar. Sei que aquí non hai modificación. Votación a favor do punto 1 da moción. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Este punto quedaría aprobado con o botón negativo do Partido Popular e el resto de grupos voto afirmativo. Punto 2, votos a favor? Igual co anterior. En contra, por favor? PP, no. Queda aprobada tamén este punto. Punto 3, igual co anterior. Entendo que no PP. No PP. Punto 4, votos a favor? Votos a favor, PSOE? Abstencións? Compostela Aberta e BNG. Votos en contra, o Grupo Popular. Co que a moción tamén está, este punto tamén quedaría aprobado.
Perdón, sí, son 3 votos, perdón, este quedaría resetado por el voto en contra del Partido Popular, sí, perdón. Punto quinto, votos a favor. Votos en contra. PP, con lo que o punto quedaría aprobado. Quedarían todos aprobados, menos o punto 4. Bueno, pasaríamos a última moción do día, que é unha moción de Compostela Aberta para instar a Administración Autonómica que se corresponsabilice na posta en marcha de políticas públicas para abordar as problemáticas que afrontan persoas sin fogar. Concha. Bueno, boa noite. Vou a ser todo o breve que poida para acabaremos dentro do día de hoxe. Bueno, no pleno municipal de 9 de novembro de 2015 aprobamos por unanimidade unha moción urxente para a posta en marcha dun programa municipal de atención integral a persoas sin fogar e instar a outras administracións públicas a que se corresponsabilicen na abordaxe desta problemática. A corresponsabilidade, colaboración e coordinación entre diferentes administracións públicas recóllese tamén de xeito explícito na Estrategia Nacional Integral para Persoas sin Fogar 2015-2020 aprobada por acordo do Consello de Ministros o 6 de novembro de 2015. A necesidade de corresponsabilidade e coordinación é evidente e imprescindible cando descendemos o traballo diario. Sirva para ilustrar un exemplo sintomático. O pasado mes de xaneiro produciuse o ingreso no CHUS dunha persoa que vive nas rúas de Santiago de Compostela e que sufría un grave deterioro da súa saúde. Logo deste ingreso, que era o terceiro ou cuarto nos últimos meses, a Mesa de Traballo e Coordinación sobre a situación das persoas sin teito realizou unha solicitude para que se realizase unha valoración médico-forense e se adoptasen as medidas cautelares oportunas para garantir o acceso a dereitos de saúde e cuidados adecuados. Tras a valoración médico-forense, dítase auto xudicial autorizando o internamento non voluntario nun centro adecuado. Recentemente, o pasado 27 de abril, tivemos coñecemento dun novo auto que deixa sen efecto a autorización previa de internamento residencial do antedito paciente, sinalando, e cito literalmente, a extraordinaria e injustificable dilación por parte das Consellerías de Política Social e de Sanidade na determinación dun centro residencial adecuado ao estado psicopatolóxico do paciente. No mesmo auto recóllese o recoñecemento do Director Xeral de Asistencia Sanitaria de non contar con programas específicos que podan dar cabida a problemas de emerxencia social. O relato remata co referido paciente de alta e de novo vivindo na rúa, que non dormindo, que durme nas pensións que temos conveniadas froito do Programa Municipal de Atención a Persoas sen teito. Tendo en conta o anterior e mirando e aprendendo da experiencia de outras cidades como Barcelona, Bilbao e Madrid, propoñemos instar a Xunta de Galicia para que no exercizo das súas competencias se corresponsabilice económicamente para a creación en Compostela dun centro integral de atención a persoas sin teito 24 horas, se corresponsabilice na dotación de recursos residenciais de baixa exixencia e transición para persoas sin fogar, previo ao acceso a unha vivenda de alugueiro social, se corresponsabilice na creación de equipos e programas profesionalizados para a recuperación psicosocial e proceso de inclusión social das persoas sin fogar e especificamente a creación dun programa de atención á saúde mental para persoas sin fogar na área de Santiago de Compostela que poida coordinarse cos dispositivos e servizos que actualmente existen no noso concello. E sometemos eso a consideración deste pleno a aprobación de esta moción. Moitas gracias, Concha. Moretti. Ben, é evidente que esta cuestión ten que ser unha prioridade social, unha prioridade política que hai que abordar independentemente dun caso particular que de todas as maneiras é sintomático e que sabemos que hai outros casos como estes que acontecen, todo o que sexa pois colaborar e corresponsabilizarse entre as distintas administracións para que haxa pois moitísimas máis dotacións, moitos máis recursos e programas adecuados para que isto non pase e facer fronte a unha situación de emerxencia social que sabemos que está aí ao lado, para o BNG é absolutamente fundamental, así que imos votar a favor da moción. Gracias, Goretti. Paco.
Grazas, señor alcalde. Vou tentar de ser breve. Nos imos votar a favor de todos os puntos da proposta, pero sí que gustaríanos lembrar unha cuestión e facer algunhas preguntas. A primeira é que non podemos esquecer que é competencia dos concellos a avaliación e información de situacións de necesidade social e a atención inmediata ás persoas en situación de risco de exclusión social. Por lo tanto, sí que teñen os concellos a súa responsabilidade e as súas competencias. As preguntas son as seguintes. Onde queda o plan de atención ás persoas en teito? O que tanto se falou, a posta en marcha de equipos de rúa, atención a 34 persoas, a actuación social e non represiva. Onde quedan os orzamentos gastados para a posta en marcha do devantito plan? Se eu non lembro mal, a Cruz Vermella con 75.000 euros, Fiafes con 60.000 euros, máis algúns contratos menores que se engadían. Onde queda a proposta, como encaixa con esta moción a proposta de Compostela Aberta que foi aprobada neste pleno de adopción do modelo Housing First, cando que estamos pedindo neste caso son outros recursos. Onde queda a convicción de Compostela Aberta neste caso de que os servizos prestados polos concellos son os que están máis próximos ás necesidades dos cidadáns e, polo tanto, non mirar cara a xunta. Onde queda a crítica que fixemos tamén neste pleno a reforma da Lei de Bases de Réxime Local con respecto á supresión das competencias aos concellos dos servizos sociais e que votamos precisamente instar ao Estado para que as devolvera. Mais nada. Gracias, Paco. María. Grazas, alcalde. Bueno, créame que eu non me gustaría para nada rematar este pleno así, pero non me queda outra. Antes de nada, déxeme decirles outra vez, como xa afirmei noutras ocasións neste pleno, e non me vou cansar de dicilo nunca, que nin este grupo municipal, nin eu en particular, imos participar nunha batalla dialéctica para ver quen de nós é máis sensible co outro, nin imos participar neste xogo maquiavélico de medición da emotividade por cores políticas diante dunha situación de persoas sen fogar. Agora veñen de volta termos que se nos imputaron a nós neste pleno hoxe, como demagoxia, autocrítica, coherencia, en política non todo vale, ou facer política con algo que ten un fondo moi triste, referíndose á tasa de reposición. Xa saberán vostedes en que lugar poñelo. Mire, eu estou especialmente contrariada porque veñamos aquí a facer un debate político sobre un tema que non se vai resolver con esta iniciativa de ninguna das maneiras, que non contribúe en absolutamente nada, pero imos todos a facer política cunha persoa concreto, ademais. Mire, eu veño a falar en serio deste tema, sí, unha persoa concreta. E teño que trasladarlle á concelleira que non entendo esta moción, non a entendo, non sei que pretende, non sei, agora lle explico, non, un momentiño, non sei cal é a súa finalidade, eu dinlle moitas voltas, e non entendín que perseguía, dende logo, resolver o problema, non. É que non son capaz de facerme a esta particular forma de gobernar, que teño que recoñecer que sí que fai relato. O que propón na moción resolvese cunha chamada de teléfono a esas consellerías que menciona. Mire, solicita unha xuntanza, aténdena, ilústraos sobre a problemática, pide a colaboración que estime oportuno e imos vendo, e punto. Iso é gobernar. Sobre todo, evitaría traer aquí e facer pública unha resolución xudicial sesgada, só con frases traídas a conveniencia que afectan a intimidade dunha persoa que todos coñecemos e que é de moi mal gusto o emprego que se fai aquí dela. Porque, mire, vostede e eu coñecemos máis datos desa persoa. Vostede e eu, as dúas. E vostede sabe que se eu os emprego aquí beneficianme a min e non a vostede. Sábeo, perfectamente. Pero eu non os vou a empregar. Nunca vou a empregar, non o fixen cando fun concelleira do goberno e non o vou a facer agora. Mire, o goberno trae ao pleno propostas de actuacións. Por exemplo, imagínese neste caso, Compostela Aberta propón ao pleno a asinatura dun convenio coa Consellería X da Xunta de Galicia que previamente negociou, elaborou, discutiu e dotou de contido de medidas para dar cobertura ás necesidades das persoas en fogar. Por exemplo, sí, ese é o procedimento. Votamos todos e se se aproba e se a suerte nos acompaña, se executa. Caso contrario, imagínese algún grupo da oposición trae ao pleno unha moción. Non sí, unha moción
nos, para instar ao goberno, a vostedes, a que negocien coa Consellería X da Xunta de Galicia un convenio que dé a cobertura e medidas ás persoas sen teito. Votamos todos. Como dixo o alcalde, na anterior sesión, máis nada. Se aproba nada e se non se aproba nada de nada. Pero bueno, os que gobernan non teñen necesidade de traer isto ao pleno. Esta xestión faise nos despachos. Eso temos que facer nós, porque non gobernamos. Nós non temos a capacidade de comprometer ao Concello. Por eso temos que traer aquí en forma de mocións pois cuestións que sexan de interese da cidade a iniciativa propia ou a iniciativa ou por iniciativa de terceiros. Mire, vostedes teñen que gobernar e, por tanto, resolver os problemas, non traer iniciativas dunha moción para instarse a sí mesmos, a instar, instan ao goberno a instar á Xunta. Pero que necesitan? Ánimo, un abrazo, que os acirremos, que necesitan? Chama por teléfono, tendo forma de moción non se sorprenda se non se pode executar, porque aquí as mocións son para debatir, non para executar. Entón, isto trae forma de moción. Isto xa se debatiu. Mire, é que no pleno do 9 de novembro, de novembro de 2015, aprobouse por unanimidade, crear un programa municipal de atención integral ás persoas sin fogar. Este programa, en funcionamento en colaboración con FEAFES e Cruz Vermella, ambas as dúas asociacións reciben recursos económicos do Concello para tal fin. FEAFES, ademais, desenvolve o programa Housing First, consistente en habilitar vivendas municipais para acoller a estas persoas. Puntualizo isto último porque é obrigado a lembrar aquí que o labor do Concello e destas asociacións está sostido con recursos que proveñen dos cidadáns dai fora, que lles custa o seu traballo, o seu esforzo e o seu sacrificio. Logo, algo terán que decir e algo terán que reclamar aos gobernos para que se resolvan os problemas da súa cidade. Pero dito isto, de volta no tema do programa de habilitación de vivendas, en palabras da concelleira estaría operativo no primeiro trimestre do ano 16. É obvio que non é así, ningunha sorpresa, por outro lado. Pero é que se aprobou tamén naquel pleno instar ás administracións públicas de nivel superior, especialmente a Xunta e a Deputación da Coruña, a que colaborasen co Concello na creación e dotación dun centro de atención a persoas sen fogar. Foi aprobado por unanimidade. Agora trae eso vostede dividido en 4 puntos. Non, era creación e dotación. Entendemos que si se crea, dótase e hai programas. O que tampouco estamos pola labor é que o 4º punto é un programa especial para os de Santiago. Bueno, claro, sabe, para a xente de Santiago. É o que lle faltaba a Xunta de Galicia, atender aos de Santiago. Os de Coruña e os de Vigo, mellor non. Xa debatemos aquí o que traen, xa o debatemos, a lo menos parte, e a lo menos o punto de partida. Pero ahora dígame, a raíz dese pleno e dese acordo, que fixo o Concello? Eu estou segura de que nin mandaron o acordo á Xunta. Seguro. Non o fixeron. Ben, pero mire, é que a Deputación, é que está aquí a vicepresidenta da Diputación. É que é imposible non ter atopado nos pasillos e ter falado con ela. Non se fixo nada de nada. Ben, entón, sabe o que vai ser este pleno? O remake del Día de la Marmota. Eso é o que vai ser. Entón, o noso posicionamento vai ser a abstención, porque xa debatimos, xa aprobamos, e insisto en que este tema que non se resolve aquí está facendo demagoxia coa situación dunha persoa que todos coñecemos, e vostede e eu, insisto, coñecemos máis datos. Se vostede vai seguir enfangando, eu non, Bueno, o certo é que vamos a absternos porque consideramos que parte do contido desta moción xa foi debatido, xa foi aprobado no pleno e fai 6 meses e non imos apoialos nesta pretensión constante de eludir as responsabilidades instando de xeito insólito a todas as administracións. Esqueceuse de instar á Deputación. Pode añadilo. Gobernen ou sorpréndannos cunha nova técnica Houdini de escapismo, expectante en calquera dos dous casos, porque gobernan ou porque non. Por favor, máis nada. Gracias, María. Concha, tes 5 minutos,
como creo que merece resposta sobre onde está o plan ou o programa aprobado, pois mira, no traballo diario, e a corresponsabilidade municipal está ben clara mismo na dotación orzamentaria para a posta en marcha dos programas, con Cruz Vermella, o equipo de rúa e o programa de pensións, ten unha dotación este ano no orzamento de 50.000 euros, e os pisos con FEAFES, 3 pisos, vivendas de saída para probar, experimentar e exemplificar co modelo Housing First, outros 50.000 euros. Efectivamente, leva retraso, non está no primeiro trimestre, pasa un mes e medio do primeiro trimestre. Respecto do traballo xa realizado e que se pode realizar en pasillos, eu como non sou partidaria de pasillos, tuve 2 reunións ca xerencia do Chus sobre o caso e outras 2 unha ca Dirección Xeral de Inclusión Social e ca Dirección Xeral de Dependencia e Atención a Persoas con Discapacidade, e teñen remitida unha extensa carta explicativa do 13 de maio deste mes. Sencillamente o traíamos a este pleno porque entendemos que, como ustedes demandan, tuveron 2 intervencións para demandar que este pleno tuvera máis capacidade, máis peso na vida e goberno desta cidade municipal, para facelos partícipes dunha solicitude máis concreta ca que se fixo o día 9 de novembro, que efectivamente se corresponde co primeiro punto do acordo, non cos outros 3 puntos seguintes. Vale? E si se fai unha petición explícita á xerencia do Chus, porque é a responsable da área sanitaria a única que pode facer unha dotación específica dun programa de atención á saúde mental en rúa, na nosa cidade, é exclusivamente a xerencia do Chus. E por iso se fai un apartado específico, unha petición específica no punto 4. E ojalá servira de modelo para estender a outras cidades galegas, aínda que Santiago neste tema ten unha situación característica e particular por ser o fin dun camiño e por contar con albergues nese camiño, donde en moitos casos se acollen persoas sin fogar ou transeúntes, e porque, como noutros temas, pretendemos pois que sea capital de Galiza e sea distintivo. Entón, dito todo isto, solicítolles que reconsideren a posición de parapeto da Xunta de Galicia ou do Partido Popular e se sumen a nosa petición de corresponsabilidade, coordinación e transversalidade para a atención aos dereitos de moitas persoas e a necesaria dotación na nosa cidade de recursos específicos para atender as persoas sin fogar. Logo, sobre o caso particular que utilizamos como exemplo ilustrativo, porque sobre o que hai un auto, non é esta concelleira que puxo o foco público. Desafortunadamente, o foco público mediático e partidario non é desta concelleira nin é deste pleno. É habitual que salga nos medios de comunicación local ou incluso é habitual que teñamos requerimentos sobre os autos xudiciais promovidos, sobre as actuacións promovidas en este sentido por parte da valedora do pobo, o sea que nada novo. Sin máis. Gracias, Concha. Goretti non, Paco non, María entendo que sí, e rematamos. O que me faltaba xa era que relacionase este tema co Camiño de Santiago. Isto xa é o que me faltaba. Non, si, é o que me faltaba. E non é un exemplo, nin ninguén o levou á prensa, nin ninguén o levou a ningún sitio. En serio, eso é unha vergoña, é un auto xudicial que afecta á vida privada e á intimidade dunha persoa. E iso ten que ser sagrado. E non pode vir a este pleno, porque sabe por qué? Porque non fai falla. Porque o que trouxo hoxe aquí e nada é o mesmo. Siga na liña de falar con quen teña que falar e non faga esta demagoxia, nin esta política de vergoña, porque non é nin nova política, nin é nada. É unha vergoña. Pasamos a votación, señor secretario. Votos a favor da moción Compostela Aberta para instar a Administración Autonómica Galega que se corresponsabilice na posta en marcha de políticas públicas para abordar as problemáticas que afrontan persoas en fogar. Si tomado nota, non. Abstención. PP, o resto votou a favor, queda aprobado. Bueno, rematamos o pleno.
queda un piso.